Boas tardes a todos e a todas. Creo que estamos presentes todos os membros da corporación. Entonces vamos a empezar, ainda que un poquinho antes da hora, como estamos todos, podemos empezar. Vamos a empezar co punto primeiro, que é dar conta ao Pleno da Corporación dos decretos ditados pola Alcaldía dende a última sesión plenaria. Os decretos van desde o 2334 ao 1986, bueno, ao inverso, do 1986 ao 2334, un total de 349 decretos. O punto segundo é a dación de conta das actas da Xunta de Goberno Local celebradas nas seguintes datas: o 25 do 6, o 2 do 7, o 9 do 7, 16 do 7 e 23 do 7, todas elas, como saben, do presente ano. O punto terceiro é a dación de conta do decreto 2301/2026, que é a liquidación do orzamento do 2025. Ten a palabra a concelleira, señora Señorís. Boa tarde, noite a todos e a todas. Cada ano liquídase o orzamento de exercicio tanto na recadación de dereitos como no pagamento de obrigas a 31 de decembro. Ao efectuar a liquidación quedarán determinadas as seguintes magnitudes: o resultado orzamentario, o remanente de tesourería, os remanentes de crédito e os dereitos pendentes de cobro e obrigas pendentes de pagamento a 31 de decembro do orzamento corrente e pechado. Dicir que o resultado orzamentario para o Concello de Ames ten un resultado positivo por importe de 1.166.321,29 euros e o remanente de tesourería amosa un resultado tamén positivo de 6.289.197,02 euros. Estes datos reflexan e poñen de manifesto a boa xestión por parte deste Goberno. Moitas gracias. Pasamos ao punto cuarto, que é a aprobación se procede das actas anteriores, co cal vamos a votar dúas actas: a da sesión ordinaria do mes de xuño do 25 do 6 e a sesión extraordinaria do 15 do 7. Procedemos a votar a primeira. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Agora votamos a segunda acta, que é a extraordinaria do mes de xullo, do 15 do 7. Votos a favor? Unanimidade, moitas gracias. Perdón, pasamos agora ao punto quinto, que é a aprobación de crédito extraordinario 1/2026 financiado con remanente de tesourería para gastos xerais. Ten a palabra a concelleira, a señora Señorís. Boa tarde de novo. Pois, como daba conta no punto anterior, aprobouse a liquidación e o remanente de tesourería e dos datos sobrantes na contabilidade municipal hai gastos do ano 2025 pendentes de aplicar, polo cal faise necesario dotar crédito no orzamento para evitar o incumprimento da normativa de morosidade e do período medio de pago a proveedores. O importe que figura pendente é de 319.127,82 e correspóndese con gastos necesarios para o correcto funcionamento do Concello, así como da prestación dos servizos. A figura que se emprega é o crédito extraordinario a non existir no orzamento as aplicacións orzamentarias para poder imputar destes gastos. Co cal, vais empregar o remanente de tesourería, que despois de facer a liquidación con superávit orzamentario ten resultado positivo e pode destinarse a libre uso sempre cando se amortice o pasivo financeiro, se satisfaga a débeda con proveedores, que é este o caso, e para cumprir o PMP e non incurrir en inestabilidade financiera, polo que se solicita a aprobación do crédito 1/2026 como crédito extraordinario financiado co remanente de tesourería para gastos xerais. Moitas gracias. Abrimos agora unha primeira quenda de intervencións. Señora Feijóo. Bueno, boa tarde e noite a todos e a todas. Efectivamente, pois a figura do crédito extraordinario, como todos e todas sabemos, pois está previsto na normativa e é un instrumento perfectamente válido cando concorren unhas determinadas circunstancias que veñen establecidas na propia lei. Dito isto, tamén temos que decir que dende Espazo Común pensamos que esta figura non está pensada nin se debe usar como unha forma habitual de xestionar un concello. Os orzamentos están para planificar os ingresos e os gastos do concello, para algo son a principal ferramenta de planificación económica e política dunha administración. Gobernar recorrendo de maneira reiterada modificacións orzamentarias, en este caso a créditos extraordinarios, pois deixa claro que xa vimos denunciando dende principios da legislatura, que non é outra cousa que a falta de planificación deste goberno que traballa a golpe de queixas e de titulares.
A maiores destos, aínda hai unha segunda cuestión, quizá incluso máis importante. O artigo 177 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais establece que un crédito extraordinario só procede cando hai que realizar un gasto que non poida demorarse o exercicio seguinte e para o que non exista crédito orzamentario, como explicou a concelleira. É dicir, non abonda con que o gasto sexa legal, senón que, ademais, debe tratarse dun gasto urxente, necesario e inaprazable. E isto é precisamente o que non podemos valorar, e non o podemos valorar porque por primeira vez na documentación que se nos envía falan de maneira xenérica de gastos necesarios para a prestación de servicios municipales e se enumera unha longa relación de programas, seguridade, urbanismo, alumeado, parques, deportes, cultura, servicios sociais, emprego, ensino e moitos outros, pero a documentación que se nos remitiu non permite coñecer que gastos concretos hai detrás desa relación. O único que recibimos é a identificación do programa e da partida orzamentaria sen unha explicación individualizada do concepto, sen a súa motivación e, polo tanto, sen a información suficiente para que poidamos determinar se cada un destes gastos se poden calificar de urxentes, necesarios e inaplazables. Non poden vostedes pedirnos o voto favorable e moito menos que exerzamos un control responsable limitándonos a levantar a man ante unha relación de partidas económicas sen coñecer o seu verdadeiro contido. Polo tanto, por responsabilidade política non podemos dar por boa esta xustificación xenérica e desde Espazo Común anunciamos o noso voto en contra desta proposta de aprobación de crédito extraordinario. Queremos deixar ben claro o porqué da nosa posición. Non estamos discutindo que poidan existir gastos necesarios, o único que decimos é que se debe trasladar información suficiente para comprobar que cada un desos gastos é realmente inaplazable e que a utilización desa figura excepcional está plenamente xustificada, ou polo menos para coñecer o que é para vostedes prioritario, necesario e inaplazable. Un voto en contra, insisto, que non responde a un cuestionamento da legalidade da figura, senón a forma de proceder do Goberno non dando a información necesaria que, ademais, se solicitou por parte deste grupo. Moitas grazas. Moitas gracias, señora González. Pois boa tarde, noite a todos e a todas. Pois o noso grupo, o Grupo Municipal do BNG, tamén se vai abster neste punto. E queremos comenzar deixando clara unha cuestión. Non cuestionamos que haxa que pagar estas facturas. Estamos falando de servicios que xa foron prestados ao Concello e de proveedores que, lóxicamente, teñen dereito a cobrar. Eso é indiscutible. Pero precisamente porque estamos falando de diñeiro público, tamén temos a obriga de analizar por que chegamos a esta situación. E neste mesmo pleno acabamos de coñecer, mediante a dación de conta, a liquidación do orzamento do ano 2025, unha liquidación na que se destaca a existencia dun remanente de tesorería positivo. E apenas uns minutos despois, traese a aprobación dun crédito extraordinario de 319.127,82 euros, financiado precisamente con este remanente de tesorería para facer fronte a gastos realizados para este ano 2005 que quedaron pendentes de aplicar o orzamento. E aí está a contradición que queremos poñer en riba da mesa. Moitas veces presentanse o remanente como un indicador dunha boa saúde financiera e é certo que un remanente positivo pode reflectir unha solvencia económica, pero tamén pode ser consecuencia dunha execución orzamentaria deficiente, que é o caso no que vemos claramente hoxe aquí, e estamos a falar desas dúas caras da moeda. Por unha parte, un remanente que non vai a servir para impulsar novos investimentos nin para mellorar servicios públicos, que vai destinado a regularizar gastos do exercicio anterior que non foron imputados ao seu debido tempo. E iso debería facerlles reflexionar, señores do Goberno. Un problema é que este crédito extraordinario non é ese crédito. O problema é que este crédito extraordinario pon de manifesto que volvemos a comprobar que este Goberno chega tarde a planificación e o control de gasto. O orzamento deixa de ser, neste caso, unha ferramenta que marca a acción de goberno para convertirse nun documento que se vai correxindo continuamente mediante modificacións de crédito, suplementos ou créditos extraordinarios. E iso xa non parece unha excepción, que é o que debería de ser. O que está a convertirse é nunha forma de xestionar. Porque un orzamento non está para ir parcheando durante o ano, está para planificar, priorizar ou ben executar con rigor, cousa que, como vemos, non se está a facer.
Despois de aprobar a liquidación, pois xa temos que utilizar o remanente para cubrir gastos deste exercicio, o que evidencia que unha parte deste remanente non é realmente un excedente disponible, senón que é un diñeiro que xa estaba comprometido para facer fronte a obrigas pendentes. E esa é a diferencia entre ter remanente e xestionar ben o orzamento. Os informes técnicos, lógicamente, avalan estes expedientes e nos respetámoslo. O procedimento, lógicamente, é legal, pero a legalidade non elimina a responsabilidade política. A nosa responsabilidade é preguntarnos por que seguimos chegando a estas situacións e por que o excepcional corre o risco de convertirse habitual aquí neste Concello. Por iso non imos a votar en contra, porque sería injusto para os provedores que xa prestaron os seus servicios ao Concello. Pero tampouco podemos votar a favor, porque este expediente é a consecuencia dunha forma de xestionar coa que non estamos de acordo. Así que a nosa abstención é unha chamada de atención ao Goberno, porque non abonda con presentar un remanente positivo. A boa xestión económica mídese tamén pola capacidade de executar correctamente o orzamento, prever os gastos e evitar que o remanente acabe converténdose nun mecanismo permanente para correxir a posteriori unha planificación insuficiente. Moitas grazas. Moitas gracias polo Grupo Popular, señor Beiroa. Sí, bueno, boa noite a todos. Pois como xa dixeron as concelleiras dos anteriores grupos, o que ven agora a pleno é o primeiro crédito extraordinario que se trae con ocasión de haber aprobado a liquidación do orzamento. Este remanente de tesourería posibilitará pagar unha serie de facturas por importe total de 319.000 euros, que prácticamente a totalidade imputan aplicacións orzamentarias do capítulo 2, é dicir, a gastos correntes de bens e servicios do propio Concello, a maior parte delas vendo as aplicacións orzamentarias son para pagar alimentos das redes de comedores principalmente. É certo que hai dúas facturas de investimentos reais de capítulo 6 e o resto, como ven sendo habitual, non é o primeiro crédito extraordinario que ven a este pleno, é o primeiro deste exercicio 2026, pero é unha práctica habitual. Como facemos sempre dentro do noso grupo, facer unha chamada de atención ao Goberno para que intente correxir esta situación ao futuro e adiantar o noso voto a favor, porque ao final son a maior parte deles provedores do Concello e da contorna que teñen que cobrar servicios e traballos que se realizaron xa fai bastante tempo. Por iso adiantar o voto a favor. Moi ben, moitas gracias. A palabra a concelleira. Nada, únicamente indicar que os gastos foron feitos no 2025 e moitas das facturas foron presentadas despois de que rematase o ano, co cual xa non se podían imputar a ese exercicio. Dicirlles que con respecto á documentación que se lle remiteu, no caso de que en algún momento haxa que volver a empregar esta figura, pois se lle mandará a documentación como se mandaba habitualmente, pero tal e como comentou o compañeiro Pablo, efectivamente, para o bo funcionamento do Concello e a maioría, pois sí, é para a rede de alimentos e de comedores, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Abrimos segunda quenda. Señora Feijón. Nada, simplemente volver a repetir que non estamos discutindo nin negando que poidan existir gastos necesarios, que sabemos que sí existen, o que decimos é que se debe trasladar a información suficiente para comprobar que cada un desos gastos é realmente inaplazable e que a utilización desa figura excepcional este plenamente xustificada, sobre todo cando se lle solicita e non se responde. Así que moitas grazas. Moi ben, moitas gracias, señora González. Señor Beiroa. Conselleira. Procedemos entonces a votar. Votos a favor. Grupo Socialista, Grupo Popular. Votos en contra. Espacio Común. Abstencións. Grupo do BNG. Moitas gracias. Pasamos agora ao punto 6º, que é cambio de destino de financiamento afectado aos proxectos EDIL Plan Integrado AMES e adquisición de parcelas. Ten a palabra a concelleira, a señora Señorís. Boa tarde, de novo. Como ben saben, o proxecto multifuncional do Milladoiro tiña unha previsión de financiamento con un préstamo contratado no ano 2025 coa entidade BBVA por importe de 550.220,30. Este préstamo non foi executado debido ao financiamento da obra con outros recursos provintes dunha redistribución de financiamento dos fondos FEDER nos proxectos EDUSI que foi ingresado o pasado decembro. Na actualidade, como ben saben, estáse traballando nos contratos vinculados aos investimentos EDIL e calculouse a previsión de gasto para o ano 2026. Nestes proxectos vai a humanización da Rúa Castelao e Camelias no Milladoiro, a humanización da Praza Chavián e o corredor verde do Parque Meneiral,
a mellora da eficiencia enerxética no local social de Biduído, a mellora da eficiencia enerxética no local social de Piñeiro e a recuperación do monte de xardinería no Parque do Ameneiral, o xardín climático na Rúa Madalena, mantemento dos xardíns na Rúa Anxeriz e un novo mercado de abastos, o que faría un total de 436.588,37, quedando 113.613,33 que se destinarían á compra das parcelas de aparcamento que temos aquí ao noso carón. O cambio de dominio deste préstamo non altera o anexo do investimento do 2026, xa que estaba previsto que todas as obras se financiasen con pasivos financeiros e, ademais, é necesario para non retrasar as contratacións enumeradas e non perxudicar o cumprimento do plan económico financiero que temos actualmente en vigor. Moi ben, ten a palabra a señora Feijóo. Bueno, pois este punto é unha consecuencia directa dunha decisión que este pleno xa debateu no seu momento fai case un ano. Daquela manifestábamos a nosa oposición porque considerábamos que recorrer a un préstamo para rematar unha infraestructura sen unha planificación clara era unha mostra máis dunha forma de gobernar baseada na improvisación e na falta de previsión. Hoxe traemos un cambio de destino dese financiamento. É certo que agora os recursos se dirixen a actuacións concretas dos proxectos do Plan Edil e a adquisición de parcelas co obxectivo de non demorar contratacións e aproveitar os plazos de execución dos fondos europeos. Agora ben, tamén nos chama a atención que un asunto desta relevancia chegue ao pleno sustentado únicamente nunha proposta da alcaldía, sin ningún outro informe que avale expresamente este cambio de destino. Aínda que poda existir cobertura legal para a modificación, creemos que un expediente destas características debería vir acompañado de todas as garantías xurídicas e económicas para poder emitir un voto en conciencia. Por responsabilidade e porque non queremos poñer en risco actuacións que poden ser moi beneficiosas para o Concello, non imos a votar en contra, como non o fixemos cando se aprobou este préstamo, pero tampouco podemos avalar unha forma de xestionar que sigue evidenciando a falta de planificación e unha tramitación que entendemos insuficientemente fundamentada. Permítanme que rematar cunha reflexión. No anterior debate chegouse a decir que había quen desexaba que o goberno lle fose mal para que así lle iría mellor políticamente os que estábamos na oposición ou algún grupo da oposición. Eu creo que, sinceramente, estaban totalmente equivocados nesa apreciación. Unha cousa é participar, apoiar ou mesmo discrepar de determinados proxectos que nos poden gustar máis ou menos, pero que, en definitiva, buscan mellorar AMES e beneficiar a veciñanza, e outra cousa moi distinta é pedirnos que avalemos con noso voto as consecuencias dunha mala planificación, dunha xestión deficiente, dun goberno sin capacidade para anticiparse aos problemas. Nós nunca estuvemos nin estaremos en contra de que AMES mellore, pero que non imos a facer é convertir en normal o que non o é, nin dar cobertura política a decisións que poderían terse evitado cunha mellor planificación e unha xestión o mellor máis rigurosa. Ou, como decía a interventora naquel momento, no seu informe respecto á solicitude deste crédito, unha decisión que poña en risco as contas do Concello. Por iso, dende Espazo Común, hoxe votaremos a abstención neste punto. Moi ben, moitas gracias. Señor García. Moi boa tarde. Nada, simplemente antes de adiantar o noso voto favorable, desexamos e esperamos que se cumpran os prazos desexados polo edil e tamén o máis rápido posible para que se efectúen canto antes as obras. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señor Beiroa. Bueno, boa noite a todos outra vez. Como xa se expuxo, o que ven agora a pleno é cambiar de destino un préstamo que se había pedido o ano 2025, pediuse ese préstamo, como xa dixemos por aquel entón, para poder finalizar dentro do prazo o centro multifuncional, que era unha das urxencias que dende o Partido Popular máis nos preocupaban e, sobre todo, como dixemos naquel momento e criticamos naquel entón, pola falta de orzamentos municipais. O non ter orzamentos municipais aprobados no ano 2025 foi un dos motivos que obrigou a ter que solicitar este préstamo para poder rematar as obras. Como é un ingreso que está afectado a unha finalidade concreta, pois o que ven agora a pleno é cambiar a finalidade para que se destina este préstamo e destinalo a edil. Compartir o desexo do concelleiro do BNG en que estas actuacións se executen o antes posible, sobre todo polo plazo de execución tan próximo que hai para ter executado unha cantidade importante para non perder esta subvención europea. Por lo demais, adiantar o noso voto a favor. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a concelleira. Pois agradecer o voto favorable dos compañeiros e tamén ese bo desexo de que as obras se leven adiante, porque, como decía a compañeira Luisa, ao final o que queremos é que o noso Concello mellore.
Grazas. Segunda quenda. Procedemos a votar entonces. Votos a favor? Votos en contra? Ningún. Abstencións? Espacio común. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 7º, que é fixación dos festivos locais para o ano 2027 no Concello de Ames. Ten a palabra o concelleiro, señor Fernández. Sí, moi boa tarde a todos e a todas. Bueno, pois con dato pasado o día 3 deste mes, recibiuse, como todos os anos, o oficio da Consellería de Emprego e Comercio, no que se nos notifica o calendario laboral para o ano 2027, no que constan tanto as festas laborais da Comunidade Autónoma de Galicia, así como as festas de ámbito estatal. Corresponde, por tanto, que por parte do Concello se fixen a proposta de festivos local para o ano 2027. En ese sentido, a proposta do Goberno fixar, atendendo a traxectoria dos últimos anos, pois fixar como festivos locais para o ano 2027 o xoves 6 de maio, Día de Ascensión, así como o xoves 24 de xuño, Día de San Xoán. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, en cuanto a este punto, pues anunciamos o voto favorable. Tamén adiantar o voto favorable. Señora Agra. Boas tardes a todas e a todos. Anunciar o noso voto favorable. Moitas gracias, señor Fernández. Non hai segunda quenda, deduzco. Procedemos a votar. Votos a favor? Unanimidade, moi ben. Pasamos agora ao punto 8º, que é suplemento de crédito 1/2026, financiado con remanente de tesourería para o financiamento da modificación do contrato de obras de construción dun centro multifuncional de lecer, cultura e promoción económica no Milladoiro, dirixido á mocidade e ás persoas en risco de exclusión social, cubrición das pistas deportivas de Milladoiro, para a amortización do pasivo financeiro que se dispoña no 2026 e facturas pendentes de aplicar o orzamento do 2026. Con baixas dos créditos 1/2026 financiados con préstamo para a cubrición das pistas deportivas. Ten a palabra a concelleira. Boa tarde de novo. Efectivamente, pois traemos este suplemento de crédito con cargo a remanente de tesourería para gastos xerais por un importe de 1.320.721,97, no que se inclúen as seguintes accións. O Centro Multifuncional do Milladoiro. No ano 2024, o Concello acordou a resolución do contrato coa empresa do centro que estaba executando as obras do Centro Multifuncional do Milladoiro, financiado nun 80% con fondos EDUSI e nun 20% polo propio Concello. Esta actuación non puido ser rematada no prazo límite que nos indicaba a propia normativa dos fondos. O ser unha obra de máis dun millón de euros, o prazo esténdese ata o 15 de febreiro do 2027, tal e como indican as instruccións de peche de dito programa. O Concello debe ter rematado o centro antes do 15 de febreiro de 2027, tal e como dixen. Rematadas as obras en funcionamento, con actividades no seu interior, senón debería reintegrar os 505.347,18 euros, que son xa as certificacións que temos no Concello. A día de hoxe estás a tramitar a modificación do contrato de remate da obra por importe de 213.514,09 euros, o que supón un incremento do gasto que é preciso afrontar para rematar o centro multifuncional. Tamén se inclúe a cuberta das pistas deportivas de Milladoiro. Como ben saben, nas pistas deportivas de Milladoiro temos previstas a súa cubrición para un mellor uso das mesmas e o importe é de 1.113.000 euros. O prazo de execución contemplase en 3 meses, polo que se prevé que para este ano 2026, e tendo en conta a licitación do contrato, teríamos en conta unha anualidade de 371.000 euros. Tamén vamos a ter en conta neste suplemento a amortización do préstamo do BBVA, que é o punto que tratei anteriormente. Xa se inclúe a amortización do pasivo financiero da operación do préstamo co BBVA por importe de 550.220,30, da que habíamos falado antes, para as actuacións do EDIL e a adquisición de parcelas. E tamén vamos a facer fronte con este suplemento de crédito a operacións pendentes de aplicar deste ano 2026 por importe de 185.987,58 €. Debemos dotar este crédito para facer pagos a proveedores. Estes gastos son necesarios para o día do Concello e a prestación dos servizos. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, señora Feijóo.
Bueno, pois este expediente volve poñer en riba da mesa unha forma de xestionar que dende Espazo Común non podemos apoiar porque non estamos de acordo con ela. Outra vez, nos atopamos diante dunha modificación orzamentaria, nada máis aprobar a liquidación do orzamento, e iso debería nos facer reflexionar un pouco. Os orzamentos son ou deberían ser a principal ferramenta de planificación económica dun concello. Para algo son o documento que recolle as prioridades políticas e a previsión dos recursos necesarios para executalas. Por iso, cando poucos meses despois da súa aprobación xa é necesario acudir a un suplemento de crédito para financiar actuacións desta importancia, o que se evidencia é esa falta de planificación que desde logo non foi todo rigurosa que debería ser. Pero este expediente non fala só dun suplemento de crédito, fala tamén dunha das obras máis accidentadas desta legislatura, o Centro Multifuncional de Milladoiro. Un proxecto que acumula atrasos, incumplimentos e cambios continuos, un contrato que houbo que resolver no ano 2024, impedindo a rematar a actuación dentro dos prazos inicialmente previstos pola EDUSI. Agora atopámonos cunha nova modificación do contrato que incrementou o seu custo en máis de 213.000 euros. Gustaríanos saber a que se debe este incremento, se é pola perda do material ou se se debe a outras cuestións. E o máis preocupante é que este incremento económico non serve para executar o proxecto que inicialmente se presentou á cidadanía. Todo o contrario, os veciños e veciñas de Ames imos pagar por unha obra moito máis cara co previsto inicialmente, ademais, cun resultado inferior ao anunciado, xa que, como todos e todas sabemos, o edificio perde unha planta respecto do proxecto orixinal. É difícil explicar que unha obra acabe custando máis e ofrecendo moito menos. Como tamén resulta difícil entender que a planificación financiera deste proxecto cambie continuamente. Neste expediente volve modificarse a forma de financiamento, sustituindo o préstamo inicialmente previsto por remanente de tesourería para financiar, entre outras actuacións tamén, a cubrición das pistas deportivas do Milladoiro. Ninguén cuestiona que a figura empregada sexa legal, os informes así o din. O que cuestionamos é a forma de gobernar, baseada en continuas rectificacións, modificacións orzamentarias e adaptacións sobre a marcha. Porque gobernar tamén é prever, e cando os expedientes se suceden para corrixir decisións anteriores, o que se transmite é precisamente a sensación contraria. Agora ben, tamén temos que ser responsables. A documentación deixa claro que o Concello está obrigado a ter rematado o Centro Multifuncional en funcionamento antes do 15 de febreiro de 2027 para evitar ter que devolver os máis de 500.000 euros dos fondos europeos que xa percibimos. E tamén compartimos que a cubrición das pistas deportivas do Milladoiro, outra obra de sobra anunciada por este Goberno, é unha actuación positiva para Ames. Calquer investimento que mellore as instalacións deportivas e amplíe os espacios de uso para a veciñanza é un investimento útil e necesario. Por iso, dende Espazo Común, queremos deixar unha mensaxe clara. Hoxe non se nos pide que valoremos a xestión deste proxecto se foi boa ou non, porque sinceramente creemos que non o foi. Tampouco se nos pide que avalemos os continuos atrasos ou os cambios na execución da obra, o incremento dos custos, nin as modificacións constantes da súa financiación, porque tampouco podemos facelo. O que se nos pide hoxe é decidir se, chegados a este punto, queremos agravar aínda máis as consecuencias desta mala xestión e nós entendemos que os erros do Goberno non se poden acabar sendo pagados polos veciños e as veciñas de Ames. Polo que, por responsabilidade, porque non queremos poñer en risco unha subvención xa concedida, porque sería inasumible aumentar aínda máis o custo desta actuación para as arcas municipais e porque consideramos que, por exemplo, cubrir as pistas deportivas do Milladoiro suporá unha mellora para o conxunto da veciñanza, o noso voto neste caso será favorable. Pero non se equivoquen e non sigan recurrindo a eso de que foi aprobado por unanimidade, porque este voto queremos que quede ben claro que é un exercicio de responsabilidade institucional, non un respaldo á forma na que se planifica e se xestiona por parte deste Goberno. Moi ben, moitas gracias por parte do BNG, señora González. Pois, boa tarde de novo. O noso grupo vai xa ter tamén neste punto como ocurriu co do crédito extraordinario debatido no punto 5 anterior e que non estamos discutindo con isto que existan necesidades reais. É evidente que actuacións que hai que executar, que hai facturas que hai que pagar e que tamén é positivo reducir débeda cando é posible. O que cuestionamos é o modelo de xestión económica que nos trae hoxe este expediente. Porque isto non é un simple suplemento de crédito, é un expediente de máis de 1,3 millóns de euros, no que se mesturan modificacións de contratos, investimentos, amortización de préstamos,
pagos de facturas pendentes, todo financiado fundamentalmente co remanente de tesorería. E volvemos a toparmos ca mesma situación que comentábamos no punto anterior. O Goberno presenta un remanente con éxito da súa xestión, pero cando analizamos como se utiliza este remanente, comprobamos que unha parte importante non vai destinada a impulsar novos proxectos, senón a resolver decisións que non foron suficientemente planificadas durante a execución do orzamento. O centro multifuncional, pois, é o primeiro exemplo deste centro. Aquí traese un suplemento de 213.514 euros pola modificación dun contrato de obra. O propio expediente explica que esta modificación resulta necesaria para finalizar a actuación e evitar a pérdida dunha subvención. Ninguén discute que haxa que rematar esta infraestructura, pero sí cabe preguntarse como é posible que unha obra desta importancia volva a necesitar unha modificación económica e que volva a ser outra vez esta entidade a que ten que pagalo, porque ao final sempre acabamos asumindo este incremento os veciños e as veciñas. A cubrición das pistas deportivas, pois tamén se modifica o financiamento desta cubrición de pistas. Inicialmente iba a ser mediante préstamo, agora elimínase este financiamento e pásase a financiar con remanente. Aquí pode haber unha lectura positiva e outra negativa. Evidentemente a positiva é se podemos endebedarnos mellor, pero a pregunta é por que esta planificación non estaba feita dende o principio. Pois unha vez máis dá a sensación de que as decisións económicas se van adaptando sobre a marcha. Facturas pendentes, pois ademais incorpora casi 186.000 euros para facturas pendentes para aplicar orzamento. E aquí repetimos exactamente a reflexión do punto anterior. O problema non é pagar. O problema é seguir chegando pleno con gastos que xa debían estar feitos e que non tiñan cobertura orzamentaria suficiente. Por iso, decimos que o verdadeiro debate non está no suplemento de crédito. O verdadeiro debate é que o orzamento perde capacidade para ser un instrumento de planificación e se convirte nun documento que hai que modificar constantemente. Xa parece unha lebre que temos que andar sempre detrás del. Primeiro, coñecemos un remanente importante, despois aprobamos créditos extraordinarios. Agora aprobamos suplementos de crédito e, entre medias, aparecen modificacións de contratos, cambios na forma de financiamentos e facturas pendentes. Pois, cando o excepcional se converte no habitual, xa non estamos ante incidencias puntuales, estamos ante unha forma de gobernar. Por iso, o noso voto vai a ser a abstención, porque hai actuacións que compartimos e obrigas que o Concello ten que atender, pero que tamén non queremos avalar ese modelo de xestión onde as modificacións orzamentarias deixan de ser unha excepción para convertirse nun mecanismo habitual de funcionamento. Así que lle pedimos ao Goberno menos improvisación, máis planificación e máis rigor na execución orzamentaria, porque unha boa xestión económica non consiste só en ter remanente, consiste en facer que o orzamento responda dende o primeiro momento ás necesidades reais do Concello, dos veciños e das veciñas. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias, señor Beiró. Bueno, boa noite outra vez. Como xa dixen anteriormente e como levábamos advertindo en moitas ocasións, o feito de non ter orzamento no ano 2025 pois trae as súas consecuencias como as que temos agora. Si ben antes houbo que pedir un préstamo para rematar a obra do centro multifuncional, agora ese préstamo pois amortízase para poder dispoñer deses cartos para outras finalidades, neste caso para Edil. O certo é que o centro multifuncional pois sigue cun sobrecuste encadenados todos os que leva, da previsión inicial que iba a costar preto de 1 millón de euros, xa perdemos a conta en canto vai a salir aos veciños esta obra que esperemos, no mellor dos casos, porque ao final será o mellor para todos, pois que se poida ter rematada en funcionamento antes do 15 de febreiro para non ter que devolver aínda por encima 500.000 euros. Neste caso, neste suplemento de crédito, a diferencia do recoñecemento do crédito extraordinario anterior, aumentanse que crédito en partidas que sí tiñan, que sí estaban no orzamento, gastos que estaban previstos no orzamento, pero que o seu crédito previsto pois é insuficiente. Como decía, a falta de ter un orzamento no ano 2025 que posibilitase facer unha serie de actuacións importantes para o noso Concello, pois trae consecuencias anos despois. Parece que se cerra o exercicio no 31 de decembro de 2025 e que xa non pasa nada máis, pero aquí temos os resultados de que sí que traen consecuencias. Neste caso, con este suplemento, como decía, vais a destinar 1.200.000
1.320.000 euros en suplementar crédito en diversas partidas, unha delas a do Centro Multifuncional, como decía anteriormente, con 200.000 euros por unha serie de sobrecostes na obra. Tamén se van a destinar 370.000 euros para cubrir as pistas deportivas do Milladoiro. Neste caso, cambia a procedencia dos recursos, que neste caso serán con recursos propios e non con cun préstamo bancario, e o resto de partidas que se suplementan son partidas que non contaban con crédito orzamentario suficiente, por un total de 185.000 euros. Como decía, nós non nos imos a opoñer, como nunca o fixemos, a que estas facturas se poidan pagar e estas actuacións se poidan levar a cabo. O que sí volvemos a pedir e poñer unha vez máis sobre a mesa que a falta de planificación económica e financiera, neste caso con non ter orzamentos aprobados, trae consecuencias como as que temos aquí. En calquer caso, adiantar o voto a favor e agardar que para este ano temos orzamento, pero para vindeiros anos, goberne quen goberne, a importancia de contar cun orzamento municipal aprobado. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a concelleira, señores. Nada, simplemente indicar que tanto o suplemento de crédito como o recoñecemento extrajudicial son figuras que habitualmente se levan traendo a este pleno ano tras ano. Son figuras que se poden facer tal e como o refliten os informes tanto de Secretaría como de Intervención. Non estamos cometendo ningunha ilegalidade e o que pretendemos é que este Concello siga para adiante e cumplindo os obxectivos que ten. Simplemente eso, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Abrimos segunda quenda. Señora Feijón. Nada, simplemente aclarar que ninguén defende a ilegalidade, máis ben sabemos que estas son figuras legais, o único que reprobamos é a forma de gobernar, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Señora González. Señor Beiroa. Simplemente, salientar o mismo, que unha cousa non sexa ilegal non quere decir que sexa adecuada ou o modelo a seguir, é unha forma de facer un goberno. Moi ben, moitas gracias a todos. Se me permiten, como rematamos agora o tema económico, gustaríame tamén aclarar unha serie de cuestións que se dixeron aquí, por eso decidí non intervir nos puntos anteriores. Di o señor Beiroa, e di moi ben, que hai orzamento, está claro que é moi importante ter orzamentos. Tamén me gustaría lembrar que si no ano 2026 temos un orzamento é por obra e gracia deste goberno, que, a pesar de que ningún dos grupos aquí presentes decideu apoialo, o tivemos que vincular a unha cuestión de confianza para poder ter orzamentos. Co cal, collo a palabra ao señor Beiroa e espero que no futuro podamos ser capaces, polo menos a maioría dos membros da corporación, de, sabendo todos da importancia de ter un orzamento, que podamos chegar a un acordo para ter un orzamento que sexa de todos e de todas. Agora, tamén me gustaría aclarar que un orzamento non é un documento pechado. Un orzamento é unha estimación de gastos e ingresos que van variando durante todo o mandato. Hai ás veces que tes gastos extraordinarios ou gastos urxentes que non tes previstos, e tamén hai outras veces que tes ingresos extraordinarios ou incluso que non che entran porque van vinculados a algunha subvención, e pode ser a subvención menor ou podes ter algún tipo de problema. Por exemplo, o ano pasado, que está aquí e se explicou que se estaba pagando o multifuncional, cun ingreso extraordinario que tivemos de fondos europeos de máis de €500.000 que non contábamos con el, pero na execución dos fondos DUC, sí, houve proxectos que decidiron financiar ao 90% en vez do 80% e nos ingresaron máis de €500.000. Entonces, ese orzamento xa sufreu unha variación, igual que, como saben vostedes, tamén se estimou unha subvención que ao final non se pideu, e tamén vinculado ao tema de comedores escolares, e tamén baixaron os ingresos. Que quero dicir con isto? Que o que dicía ao principio, un orzamento non é algo pechado, non é palabra de Deus ou palabra de interventor ou interventora neste caso. É unha estimación, co cal os orzamentos se poden ir variando. E neste goberno se levan facendo, pero non neste goberno, porque parece que é a primeira vez que se trae isto aquí. Os orzamentos, suplementos de crédito, modificacións de crédito se levan facendo sempre, e máis. E volvo a recordarlle, sei que non lles gusta, pero volvo a recordarlle, vostedes e vostede foron membros deste goberno, non neste mandato, en 2 mandatos anteriores, e aprobaron infinidade de modificacións de crédito, infinidade de suplementos de crédito, incluso tiñan facturas que había que traer despois en créditos extraordinarios, porque dentro dos seus departamentos había os mesmos problemas que temos nós hoxe. Facturas que entran fora de prazo, facturas que non presentan a tempo, facturas que non están ben xustificadas e se presentan despois. E vostedes saben como a nós que
se traían dispois. O sea, o que estamos facendo é algo novo? Non. O que estamos facendo é algo irregular? Non. Agora critícano. Vale, eu entendo. Son oposición e é lógico que o critiquen, pero vostedes e vostede, cando estuveron no goberno, pois tamén as traían. E non pasaba nada, e se seguían sacando para adiante. Eu sei que non lles gusta que lles recorde isto, porque igual pensan que como fai máis de 3 anos que estamos gobernando en minoría, igual a xente xa se olvida de que vostedes foron goberno e cometeron os mesmos erros que cometemos nós, e tamén cometeron os mesmos acertos que cometemos nós. Por certo, que non quede no aire a sensación de que o centro multifuncional se perdeu un piso polo camiño, unha altura, por cousa nosa, porque nós a cortamos ou a quitamos. Non. Vostedes, cando estaban no goberno, e vostede, cando estaba no goberno, xa aprobaron tamén e foron cómplices de perder esa altura. Por qué? Pois o saben moi ben. Porque o edificio se planificou antes da pandemia e despois, cando se quixo executar na pospandemia, había subido máis dun 40% os prezos de todos os materiais. Co cal, houve que eliminar unha altura para poder entrar dentro dos fondos europeos. Pero ustedes sábeno e vostede sábeo. Co cal, non é nada novo. Non é que fose o alcalde un día de noite e lle borrara dentro do plano unha altura. Non foi así. Por certo, tamén me quero anunciar a vostedes, a quen nos está presente, que no vindeiro mes de setembro vamos a inaugurar o centro multifuncional, actuación e evento ao cal, lóxicamente, están todos e todas invitados. Lémbrense que cando trouxemos o crédito, que votaron, que non votaron a favor, dixenlle seguramente, cando inauguremos o centro multifuncional, serán os primeiros en estar ali para sacar a foto. Vámoslo a comprobar o vindeiro mes de setembro, quen está ali dispois para quitar a foto ou non, porque ao principio tamén puxeron todos os atrancos que puderon. E, por certo, tamén lles informo, me imagino que xa o verían, pero que a primeira sentencia que a empresa, o primeiro xuicio que tivemos que a empresa Citanias foi favorable aos intereses do Concello, co cal creo que é unha boa noticia e non me cabe dúda de que se alegran enormemente de que o Concello ganase esa contencioso primeiro contra a empresa Citanias. O que estamos facendo con este punto en concreto é algo tan sencillo como levábamos nos orzamentos 2 créditos, por certo, señora González, non pudemos facelo de outra maneira porque non tiñamos liquidación. Hasta que hai liquidación non se pode traer isto a pleno, pero traémolo aquí e traémolos en outros moitos concellos que para vostedes incluso son referentes, non o de Ames, pero outros. Entonces, é algo que, mentre non hai liquidación, non se poden facer estas actuacións que nós estamos facendo hoxe aquí. E o que estamos facendo é, fíjense, cambiar un crédito que tiñamos pedido para pagar un multifuncional. Cambiamos o sentido dese crédito para os fondos EDIL, porque estamos financiando un multifuncional ou estamos financiando con fondos propios, con esa axuda a maiores que nos veu de fondos europeos, estamos financiando. E este crédito que cambiamos agora aquí, xa levamos no punto siguiente para financialo, o sea, para acabar, para amortizalo. Fíjese a mala xestión que se está facendo. Estánse amortizando un crédito cos fondos propios, cos 6.200.000 euros que temos de remanente. Esa é a mala xestión que vostedes están dicindo que estamos facendo. Por certo, recórdolle que a súa compañeira no pleno onde debatimos este crédito do multifuncional nos dixo, e por que non o pagan con remanente? E lle dixemos, porque non sabemos se o podemos pagar neste momento. Cando toque pagalo, se temos remanente, xo amortizaremos. Aquí está. Estamos amortizando hoxe. Danse conta, verdad? Esa é a mala xestión que vostedes denuncian hoxe, que o que facían e admitían e votaban a favor cando estaban no goberno lle parecía moi ben, pero agora que están na oposición xa non lle gusta tanto. Co cal, esa é a realidade que hai. O que traemos hoxe aquí é amortización dun crédito e a maiores, algún que íbamos a pedir, xa estamos vinculando ao remanente de tesorería, que era precisamente algo que vostedes pediron no seu momento. Moitas gracias, procedemos a votar. Votos a favor? Grupo Socialista, Grupo Popular. Votos en contra? Abstencións? Espacio Común e Bloque Nacionalista Galego. Pasamos agora ao punto 9, que é 10ª actualización
Décima actualización puntual do inventario de bens. Segunda, do 2026. Ten a palabra o concelleiro, señor Antelo. Ola, boa noite a todas e a todos. Nesta décima modificación no inventario de bens municipal traemos a incorporación da parcela 20 do S08 da zona de Pateiras, o que hoxe en día, onde está hoxe en día ubicada a área de autocaravanas que se inaugurou fai uns meses. Dita parcela queda adscrita como finalidade pública por un período mínimo de 5 anos como marca a legislación, e este trámite é necesario para xustificar e cobrar o 80% da axuda cofinanciada pola Diputación da Coruña. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, señora Feijóo. Bueno, pois neste punto xa vamos a anunciar o noso voto favorable, porque o que se pretende é regularizar unha situación que de non facerse podería supoñer que o Concello teña dificultades para xustificar e cobrar a subvención concedida pola Diputación para a área de autocaravanas de Bertamiráns. Tal e como recolle o propio informe de Secretaría e como acaba de decir o propio concelleiro, pois a actualización puntual do inventario resulta necesaria para poder xustificar esta achega e garantir a afectación da parcela ao uso público durante o prazo exixido. Ahora ben, e volvemos a insistir neste aspecto, que votemos a favor non significa que compartamos a forma de actuar do Goberno. Unha vez máis, vemos como se segue gobernando a base de improvisación, resolvendo os problemas segundo van xurdindo en lugar de previlos. Primeiro solicitan a subvención, despois executan a obra, inauguran a infraestructura, fanse as fotos de rigor, as notas de prensa, e só despois se dan conta de que a parcela nin siquiera estaba incorporada ao inventario municipal, co conseguinte risco de non poder xustificar nin cobrar a achega provincial. Isto non é unha anécdota administrativa, isto é un exemplo máis da súa forma de xestionar, na que os trámites van sempre por detrás das actuacións e das fotos. Celebramos que hoxe se corrixa isto, porque é o que procede e porque é mellor para os intereses do Concello, pero tamén creemos que sería bo que o Goberno comenzase a planificar un pouquiño máis e improvisar un pouquiño menos. E como me sobra un pouquiño de tempo e non teño o privilexio de falar canto podo e cando podo, como fai vostede, aproveito agora, se mo permite, para agradecerlle as súas palabras e, sobre todo, os seus anuncios, xa que todos son moi bons para o Concello e a verdade que hai que decilo. Ademais, mire, recollo o guante que lanzou de acordo co que nos vindeiros orzamentos haxa acordo e que todos os anos poidamos ter orzamentos. Pero a verdade é que para que iso ocurra o que se necesita é diálogo e negociación, cousa que vostede nestes anteriores orzamentos non fixo e por iso non chegamos a acordo. Señor Espinosa. Boa noite a todos e a todas. Como ben dixo a compañeira anteriormente, para que non se perda a subvención, adiantamos o voto favorable. Moi ben, moitas gracias. Señor Oulego. Moi boa tarde. Ben, dende o Grupo Popular adiantamos que non imos poñer obstáculos á incorporación desta parcela de inventario municipal, como xa se dixo é un requisito para acceder á subvención da Deputación e poder ter afectación durante 5 anos, pero ben, este expediente deixa de manifesto algo que xa levamos anos dicindo, que temos un inventario municipal completamente desfasado. De feito, o informe técnico xa pon de manifesto que o inventario do ano 1997. Isto nos leva a varias reflexións. A primeira é que non é razoable que un concello da capacidade económica do tamaño de Ames teña un inventario completamente desactualizado. A segunda é que se cada vez que aparece unha subvención ou unha necesidade administrativa puntual hai que facer unha actualización do inventario, que estamos a facer pois estar a remolque das circunstancias e non planificar. Unha palabra que vai ser a palabra deste pleno, a falta de planificación. Antes falta de planificación económica, ahora falta de planificación administrativa. O informe tamén indica cal sería a solución, ter persoal específico ou contratar asistencia técnica que permita elaborar un inventario completo actualizado, coordinado cos servicios municipais e co rexistro da propiedade. Quero finalizar, por tanto, facendo un par de preguntas. Existe unha planificación para actualizar de maneira integral o inventario municipal? En caso afirmativo, en que prazo pensa o Goberno regularizar esta situación? Que levamos anos advertindo, porque non estamos a falar dunha cuestión menor. Dispoñer dun inventario actualizado significa coñecer con exactitude o patrimonio público, non só os bens inmobles, facilitar a súa conservación, mellorar a xestión económica, evitar problemas xurídicos, estar preparados para acceder a futuras convocatorias de subvencións, sen ter que facer actualizacións de urxencia. En definitiva, votaremos favorablemente a este punto, pero
concordamos co que se dixo aquí en intervencións anteriores. Non podemos convertir o excepcional en normal. O que AMES necesita é un inventario municipal completo, moderno, permanente, actualizado, e agardamos que este goberno deixe de limitarse a resolver expedientes puntuais e afronte dunha vez esta tarefa pendente. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señor Antelo. Sí, primeiro, bueno, espazo común, que eu creo que, Luísa, non hai que ver fantasmas donde non existen. Estos son trámites habituais na xestión diaria, hai trámites que se executan de xeito máis eficiente ou máis rápido, non eficiente, e hai outros trámites que, pois, polas diferentes dificultades que se van atopando neles, pois tardan máis, incluso moitas veces non sendo culpa do propio Concello, senón de outros departamentos ou de outras institucións. E dicirlle tamén, bueno, tanto a Luísa como ao Lego que, bueno, isto da falta de xestión, poderíamos traer aquí exemplos da falta de xestión que houbo noutros gobernos e que realmente sí que eran falta de xestión e non nestes casos. Nos, no inventario, contestando ya ao compañeiro Lego, estamos traballando dende xa fai bastantes anos e é evidente e é verdade que hai unha falta de personal no Departamento de Patrimonio, no Departamento de Urbanismo, no Departamento de Medio Ambiente, de obras e servizos, etcétera, etcétera, etcétera. Hai unha falta de personal en todo o Concello. Está claro que ahora mismo hai unha acumulación ou hai un traballo intenso polo aumento da veciñanza nos últimos anos e que o Concello ten que dar resposta co personal que ten a toda hora, ata que se poida facer unha ampliación de persoal. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Nada, simplemente pois recordar palabras que acaba de decir o propio concelleiro. Vostede o dixo, falta de eficiencia. E a verdade, excusar a súa ineficiencia na falta de xestión existente noutros gobernos, sin poñer tampouco moitos exemplos, di moito de vostede. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Señor Espinosa, señor Oulego, señor Antelo. Eu non dixen que había falta de eficiencia, non entendo esas palabras, Luísa. Eu o único que digo é que hai exemplos de outros gobernos e de outros departamentos que foron xestionados no seu día por outros concelleiros que agora non son concelleiras, perdón, que agora non son concelleiras e concelleiros, que tamén poderíamos discutir por esa falta de planificación e de xestión que tanto traen e lles gusta traer aquí. Moi ben, moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor. Grupo Socialista, Grupo Popular, bueno, unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 10º, que é a aprobación definitiva da ordenanza reguladora do servicio de taxi no Concello de Ames. Ten a palabra a concelleira señora Martínez. Moi boa tarde a todos e a todas. En sesión plenaria ordinaria do 30 de abril do 2026 presentouse a aprobación inicial da ordenanza municipal reguladora do servicio de taxi do Concello de Ames, sometida a exposición pública por prazo de 30 días hábiles mediante anuncio no boletín oficial da provincia, tabloeiro de anuncios da sede electrónica municipal e portal de transparencia. Nese período de exposición, un taxista en representación de varios taxistas do Concello de Ames presentou alegacións. Nestas poñen de manifesto a súa disconformidade co contido do borrador de ordenanza no seu artigo 34, onde establece a obriga de garantir unha prestación continuada do servicio de taxis durante as 24 horas do día. E tamén solicitan incorporar unha regulación específica relativa á actividade dos vehículos de transporte sin conductor VTC. No informe realizado pola Secretaría Municipal se indica que, en primer lugar, a regulación dos servicios 24 horas e as quendas de garda do taxi en Galicia dependen exclusivamente de cada concello. Polo tanto, non hai que solicitar unha autorización ou informe previo á Dirección Xeral de Mobilidade da Xunta de Galicia, polo que procede desestimar a primeira alegación plantexada de suprimir o artigo 34 por non seguir o procedimento fixado. En segundo lugar, en relación a unha ordenanza que regule as VTC, non é obrigatorio hoxe en día en Galicia contar con este tipo de regulación, polo que se procede a desestimar esta alegación.
Neste escrito, a parte destas alegacións, se fai referencia a outra serie de cuestións que se consideran máis como unhas solicitudes, recomendacións, pero non se consideran alegacións. Por todo exposto, ao longo do informe da Secretaria Municipal, respecto ás alegacións plantexadas e o procedimento a seguir, infórmase favorablemente a adopción sin quórum especial do seguinte acordo plenario: desestimar as alegacións, aprobar definitivamente a ordenanza, notificar os alegantes este acordo e publicar o acordo definitivo no boletín oficial da provincia. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, señora Feijóo. Bueno, pois neste punto volveremos a votar en coherencia co que xa defendemos na aprobación inicial desta ordenanza, porque a verdade é que nos sorprende que cheguemos hoxe aquí como se non pasase nada, desestimando unhas alegacións presentadas por 5 titulares das licencias de taxis de Ames. 5. Que pode ser que a primeira vista, incluso para vostedes, poidan parecer poucos en número, pero cando falamos de que en Ames hai 15 licencias, o conto eu creo que debería cambiar un pouco. Xa non estamos falando de 5 persoas, falamos dun tercio do sector afectado. Polo tanto, non parece precisamente unha minoría irrelevante, sino máis ben todo o contrario. O curioso é que despois vostedes presumen moito de participación, de escoita, de consenso. Claro, sempre que os que participan acaben baixando a cabeza e dicindo que vostedes queren escoitar, porque cando din o contrario, os resultados xa o coñecemos. Desestimación e tiramos para adiante. Miren, eu creo que ninguén discute que o Concello teña competencia para organizar o servicio de taxis ou non. Esa non é a cuestión. A cuestión é que non chega a conter competencia, sino que esa competencia hai que exercela con sentido común, con proporcionalidade e explicando por que se impón unha obriga tan importante como un servicio 24 horas a un sector formado maioritariamente por autónomos con un número de licencias que vostedes saben que son máis que insuficientes e, ademais, unhos estudios previos que acrediten que esa é a única solución, nin que sexa compatible coa realidade do taxi de Ames. O propio informe de Secretaría, como vostede dixo, xustifica a competencia municipal, pero non acredita de ningunha maneira esa necesidade nin esa proporcionalidade. Iso tamén hai que telo en conta. E aí está precisamente a contradición, porque o mesmo informe di que toda a organización e práctica das quendas, das gardas, dos descansos e demais, terá que negociarse posteriormente cos profesionais, con todos, cos 15, non con 2 ou con 3, cos 15. E, polo tanto, dende Espazo Común facémonos unha pregunta. Se hai que negociar igualmente despois, que presa había para aprobar antes unha obriga que nin siquiera estaba consensuada con quen a vai ter que cumplir? Xo dixemos na aprobación inicial e volvémoslo a decir hoxe. Empezamos a casa polo tellao, porque desde Secretaría xa se nos indicou no seu momento que non existía inconveniente para sacar primeiro as 2 licencias comprometidas, tal e como pedían os profesionais dos taxi, e traerles despois esta ordenanza. Ademais, creemos que sería o lóxico primeiro saber con que xogadores contamos e despois organizar o partido, e non ao revés. E agora atopámonos outra vez co mesmo patrón, unha norma que nace sin consenso cando estamos falando de 15 persoas. Eu penso que non debe ser tan complicado sentar a 15 persoas, escoitalas e pactar un regulamento que estableza con claridade as quendas, as gardas, as sustitucións por baixas, as vacacións ou como xestionar as incidencias. Eso, desde logo, sería diálogo, sería consenso, e o demais é gobernar por imposición. Por iso, desde Espazo Común, volvemos a reiterar a nosa proposta inicial que fixemos na aprobación inicial, dándolles unha nova oportunidade á existencia de consenso na aprobación desta ordenanza. Por lo tanto, solicitamos novamente que este punto quede enriba da mesa, que primeiro se saquen esas 2 licencias que tanto tempo levan anunciando e que ao mesmo tempo vayan elaborando conxuntamente cos propietarios e propietarias das licencias actuais o regulamento de funcionamento consensuado que lles dé seguridade a todos e que garanta tamén un bo servicio para a veciñanza. E despois, unha vez que haya consenso, traer esta ordenanza a aprobación definitiva e, ademais, sería unha ordenanza que contaría co respaldo do sector o que van regular. Porque, a veces, tamén saber gobernar é saber evitar estes conflitos innecesarios. E, aínda que hoxe teñen vostedes tempo para facelo ben, dar un paso atrás e volver a actuar con responsabilidade. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Ola, moi boa tarde noite a todos e a todas e saudar tamén o numeroso público que neste pleno tamén nos acompaña, o igual que no anterior pleno.
Hoxe debatemos a aprobación definitiva dunha ordenanza importante para o funcionamento dun servizo esencial como é o do taxi. En abril deste mesmo ano, xa o advertía a compañeira Martínez, cumprindo coa legalidade, pois veu esa ordenanza a este pleno. Naquel momento argumentamos os motivos que nos levaron a absternos. O noso entender, e xa o dixemos antes, o punto de partida para nós deberá ter sido ese estudio previo de mobilidade. Hoxe estamos no mesmo punto, pero temos en riba da mesa algo que non podemos ignorar, que son as alegacións presentadas por 5 dos 15 taxistas. E o que nos están dicindo nesas alegacións é claro, hai preocupación polo modelo que se quere implantar, especialmente pola obriga dun servizo 24 horas que considera desproporcionada, que non conta con estudios que avalen e, sobre todo, é moi importante, tal e como tamén insistía a compañeira Luisa, sen unha negociación previa real coas persoas afectadas. Non estamos falando dunha cuestión menor, estamos falando das condicións de traballo, de organización de servizo e da viabilidade do propio sector en Ames. Tamén trasladan, como decía a concelleira, a necesidade de abordar a regulación dos VTC, un debate que, si é certo, aínda que non é obrigatorio, está en riba da mesa en moitos concellos, pero que este goberno prefire deixar para máis adiante, sen dar resposta agora mesmo a esa problemática. As alegacións foron desestimadas e nós non imos a cuestionar os criterios técnicos da secretaria que deron lugar a esa desestimación. Pero sí nos gustaría poñer de novo en riba da mesa, tal e como fixemos xa nese pleno de abril, a falta de diálogo, a falta de planificación e a falta de vontade de construir unha ordenanza da man do sector. Porque aquí hai unha contradición evidente. Apróbase unha obriga como é o servizo 24 horas, pero recoñécese ao mesmo tempo que a súa aplicación terá que negociarse despois. Entón, por que non se fixo ese traballo antes? Por que non se escoitou de verdade a todo o sector do taxi antes de traer esta proposta ao pleno? Agardamos que de verdade a aplicación deste artigo 34 da ordenanza se consensúe de verdade con todos e todas as titulares das 15 licencias que hai agora no noso Concello, e non só, como se nos trasladou nese pleno, coas persoas que están nas asociacións. Instamos tamén neste momento o Goberno a que siga traballando na mellora do servizo do taxi e convoque novas licencias, xa que o número de licencias é claramente inferior, sabémolo todos, os que establece a normativa. Recordemos que ten que haber unha licencia por cada 1000 habitantes, no caso do Concello de Ames somos 33.000 habitantes, teríamos que ter ao redor de 33 licencias e temos 15. E iso é algo que condiciona totalmente a ordenanza que se quere aprobar hoxe de xeito definitivo. Desde o BNG temos claro que regular é necesario, pero tamén hai que facelo ben, con datos, con diálogo e pensando en garantir un servizo de calidade sen poñer en risco a quen o presta. Por todo o comentado hoxe e en consonancia con o noso voto no pleno de abril, ímonos a abster. Moi ben, moitas gracias. Polo grupo, señor Ouleu. Sí, gracias. Ben, por centrar un pouco a cuestión, porque creo que estamos volvendo a debatir outra vez a ordenanza e xa o fixemos en abril. Creo que naquel momento, por facer un resumen mínimo, quedou bastante claro o noso posicionamento. Estas gardas de 24 horas van na liña de outras ordenanzas de outros concellos e por que basicamente pola necesidade que hai na veciñanza deste tipo de servizo. Naquel pleno poñemos exactamente un caso dun veciño concreto que tivo que sufrir unha asistencia dunha ambulancia medicalizada que despois, máis aló das 12 da noite, solicitou ou necesitaba un taxi. Entón, a base, basicamente, é a necesidade dos veciños, pero o que hoxe traemos aquí, eso xa o debatimos naquel pleno, pois é a desestimación das alegacións. Evidentemente, como ben se dixo, hai un informe técnico moi fundamentado, a ordenanza é moi ampla e as alegacións basicamente se basean na garda de 24 horas, co cal entendemos que, a sensu contrario, hai un consenso bastante amplo en canto ao resto da ordenanza. E baseándonos nesta garda de 24 horas, pois consideramos que o informe está moi ben fundamentado. Dice que o servicio de 24 horas que está de acordo ca legislación aplicable,
a Lei 4/2013 que se pode regular por ordenanza municipal, como xa digo, como se fixo noutros concellos. Ademais, pone en riba da mesa outra cuestión que tamén se puxo aquí de manifesto, é dicir, que isto non é innegociable, porque de feito di que con posterioridade se pode facer unha negociación cas asociacións afectadas en un trámite de audiencia para fixar as quendas, o cal hai un período de negociación por diante que é onde se pode establecer cales son os pormenores desta necesaria, porque xa digo, demandada pola veciñanza, quenda de 24 horas. Entón, partindo de todas estas premisas e tendo en conta que temos en riba da mesa un informe que, ao meu parecer, é bastante fundamentado, imos votar a favor desa estimación e a aprobación definitiva da ordenanza. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a señora Martínez. Bueno, eu vou a volver a repetirme como pasou no pleno do 30 de abril. Primeiro, quero dicirlle que están bastante mal informados. Eu mesma, despois de coller a Concellería de Mobilidade no mes de decembro, reunirme con estes taxistas neste mismo salón de plenos. E falei con eles. Pero non só falei con eles, falei tamén coas asociacións. E máis, quizá hai un problema porque chamaron para saber cando entraba en vigor a ordenanza porque lles era moi importante para que salieran adiante as licencias. Como ben dís, Luisa, podíamos facer o revés. Sí, pero sabes que pasa? Que estos 6 taxistas tampouco queren licencias. Entonces, a veces, temos que centrarnos un pouco no que queremos. Si queremos dar un servicio á veciñanza. E volvo a repetir, non vos oín falar a ningún dos 2 grupos políticos, dos usuarios e usuarias. Vale, 15 licencias, non vos preocupedes, vai haber máis licencias, vanse sacar licencias. Non é unha cuestión indispensable que este primeiro a licencia e despois a ordenanza. Eu reunime con todos, máis dunha vez, e antetín chamadas de teléfono. Sabía que estas alegacións foron aconselladas para demorar esta aprobación, porque todo se sabe. Pero hai que falar cos 15, non con un tercio, con 100%. E con eses taxistas reunirme 2 veces, co cual sí que sei o que queren. Por outra banda, o máis triste é que a policía local vexa algunha persona unha hora esperando diante e que non haya un taxi, fundamentalmente na parada de Bertamiráns. Entonces, eu creo que é moi importante dar o servicio ao usuario. E volvo a responder. Impórtame a veciñanza, impórtame os taxistas, pero o que máis me importa é que haxa un servicio de calidade. En segundo lugar, a Secretaría Municipal non ten por que fundamentar se isto está ben feito ou mal feito, ou se falei con non sei quen, ou se falei con... A Secretaría único que fai é mirar a lei e decir se está conforme a lei. Punto, e se acabou. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijón. Nada, darlle as grazas á concelleira Martínez polas súas explicacións, pero, como xa adiantei na anterior intervención dese espazo común, seguiremos votando no mesmo sentido que o fixemos na aprobación inicial. E o noso voto, polo tanto, será en contra da aprobación definitiva desta ordenanza porque entendemos que non se lles deu unha resposta ao fondo das cuestións formuladas. Entendemos que non se trata de discutir a competencia do Concello, que sabemos que a lei di que o Concello ten competencia para regular todas estas cuestións, senón que o que se cuestiona é a proporcionalidade dunha medida tan relevante como é a obriga dun servicio permanente de 24 horas, sin un estudio previo, sin un número de licencias adecuados no noso Concello para poder levar a cabo este servizo. E recordemos que se vamos a cumprir a lei di unha licencia por cada 1000 habitantes. En Ames temos 33.000, temos 15 licencias. E, lóxicamente, non podemos deixar de lado o que opina un tercio dos taxistas. Unha vez que haxa as licencias adecuadas, pois, lóxicamente, este servicio benvido será. E, como di vostede, é un servicio necesario. Sí, moi necesario, porque toda a veciñanza ten dereito a poder gozar dese servicio público nas 24 horas. Pero tamén hai que ter en conta os que van a ter que facer este servizo. Por lo tanto, 15 persoas realizando un servicio de 24 horas en quendas durante 7 días a semana, durante 365 días ao ano, a verdade é que é un pouco complicado, sobre todo cando se trata de unha persoa sola. Aquelas licencias que teñen condutores, pois, bueno, vale, poden facer 3 turnos ao día, porque teñen un condutor para a mañán, outro para a mediodía e outro para a tarde. Pero aquelas persoas que son eles solos, unha persona autónoma, dificilmente pode facer ese tipo de quendas, e menos que as licencias que temos en Ames.
Que queremos servicio 24 horas? Sí, non lle vou discutir a primeira, porque é un servicio, volvo a repetir, necesario. Pero para eso teñense que dar as condicións necesarias para poder impoñelo. E, sobre todo, que todos e todas estén de acordo e que haxa un consenso para poderlo levar a cabo. Gracias. Moi ben, moitas gracias, señora Pampín. Eu non vou a volver a afondar no tema das 24 horas porque se di o que estamos dicindo, a maiores son 2 núcleos, a maiores do que decías, 15 licencias, turnos de 24 horas, 365 días do ano, 2 núcleos. Entón, eu concordo plenamente con que agora mesmo tería sido mellor empezar polo principio e non sacar esa ordenanza con ese artigo 34 tal e como está agora. Ninguén di, eu estou totalmente de acordo que a veciñanza necesita ou necesitamos ese servizo 24 horas. Eu creo que ese non é o debate, que o necesitamos. Outra cousa é como se vai a implantar e a quen vai a repercutir, que haxa, como digo, ese diálogo e ese consenso. E eu concordo contigo, e o dixeches moi ben, Bea, hai que reunirse con todos, cos 15, non con 5. Eu digo a vostede, hai que reunirse con todos, non con 10. E reunirse e non ter a capacidade de chegar ao consenso, a veces é casi peor que non reunirse. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias, señora Ulego. Señora Martínez. Volvo a repetir, reunime con todos. Reunirse e chegar a consenso. A verdad que faime gracia, realmente faime gracia. Porque se lle fago caso aos 5, fagolle caso aos 10, fagolle caso aos 15, fagolle caso á vecinanza, non sei. O debate non son as 24 horas, pois non parou de falarse das 24 horas. Claro, non se parou de falar das 24 horas. Como? Como? Poden facelo como queren. E máis, non teñen por que facerlo todos. É simplemente organizar o servicio. E máis, fai 2 anos que se está falando desto. O meu compañeiro Vítor, que levaba a concellería antes que a min, xa falou con todos eles varias veces. Varias. Cos 15. E ca veciñanza falan gabinete, falan o Departamento de Mobilidade, falan rexistro, falan todos, porque a veciñanza non ten servicio. Entre as 24 horas que falan vostedes e non ter nin servicio, sobre todo, falou moi ben vostede, hai 2 núcleos, Ulladoiro e Bertamiráns. Que casualidade que nun deles sempre hai servicio 24 horas. Que casualidade. E sin asalariados todos, sin asalariados todos. Entón, eu creo que debemos de centrarnos un pouco en si defendemos un capricho que é centrar todo o rato en que hai que sacar primeiro as licencias e despois a ordenanza. Que máis dá? Si se vai sacar licencias. Non sei, por un lado temos falta de planificación, por outro lado non facemos as cousas como queren vostedes, por outro lado temos que chegar ao consenso. Como chegamos ao consenso? Non sei. Moi ben, moitas gracias. Eu simplemente aclarar unha cousa, se me permites, Bea. Eu non me gusta, e sabes que non me gusta distinguir taxistas de Milladoiro e taxistas de Bertamiráns. Todos son taxistas de AMES, e iso ao mellor é o problema que teñen que empezar a corrixir entre os propios taxistas. As licencias quen as dá é o Concello de AMES, aos taxistas de AMES, non taxistas de Milladoiro e taxistas de Bertamiráns. Si é certo que hai unha das paradas que está recollida no ordenanza e no regulamento que podémoslo comprobar agora mesmo. Cruzar a rúa e veremos se hai servicio de taxi ou non. É fácil. Pero, como dicía Bea, o importante tamén son os usuarios. Temos moitísimas queixas de persoas enfermas, sobre todo, que queren coller un taxi pola noite e non o poden coller porque non hai taxis. Non hai taxis. Co cal, o que temos que ter claro é que é un servicio público, non son empresas privadas. As persoas que teñen licencias de taxi son un servicio público, como tal teñen unha responsabilidade, non de facer un horario de ás 7 da tarde marcho para a casa e pecho o chiringuito. Co cal é moi claro, teñen que ter claro que son un servicio público e que son taxistas de AMES, non taxistas nin de Milladoiro nin de Bertamiráns. E, por outro lado, tamén, dicir que en AMES temos que ter 33 licencias de taxi é coñecer bastante pouco a realidade do taxi en AMES, porque se traemos aquí a aprobación de
20 licencias, 18 licencias máis, seguramente que teremos os 15 taxistas manifestándose aí na porta porque non hai traballo para todos. Co cal, sí se van a ampliar as licencias e se van a ampliar de maneira razonada e razonable para que todas as novas licencias e os que xa están podan vivir e podan convivir. Pero, eso, recordando sempre que son un servicio público a disposición dos cidadáns. Procedemos á votación. Votos a favor. Grupo Popular e Grupo Socialista. Votos en contra. Espacio Común. Abstencións. Bloque Nacionalista Galego. Moi ben, moitas gracias. Agora, o punto 11º, o cal, como xa lle trasladei ás portavoces esta tarde, vamos a retirar. Bueno, perdón, creo que tiñamos que votar antes porque houve unha proposta de que quedara arriba da mesa, agora que me dou conta. Sí, perdón, volvemos á parte ao punto 10, iniciamos, non vou volver a soltar a chapa outra vez, e iniciamos a votación. Primeiro votamos a proposta da concelleira do Espazo Común de que o punto quede enriba da mesa. Votos a favor de que o punto quede enriba da mesa? Perdón. Espazo Común e BNG. Votos en contra? Grupo Socialista e Grupo Popular. E volvemos a repetir a votación. Votos a favor do regulamento. Espazo Partido Socialista e Grupo Popular. Votos en contra. Espazo Común. Abstencións. Grupo do BNG. Bueno, pois agora pasamos ao, como decíamos, ao punto 11º, que como lle trasladei ás portavoces esta tarde e ao portavoz, este punto vai quedar enriba da mesa e vamos a traelo o próximo mes de setembro, no pleno de setembro, porque hai unha serie de consideracións por parte do grupo do BNG, que, bueno, eu vin o escrito hoxe pola e creo que hai cousas que hai que analizar e ver aí, se é posible, e tamén un escrito que presentou tamén do día de hoxe o Grupo Popular, que tamén creo que é bo revisar unha serie de sobre todo unha cuestión que plantexan aí e que tamén temos que analizar. Co cal, este punto non se vai a debatir, ca intención de traelo para o vindeiro mes de setembro. Pasamos agora ao punto 12º, que é a aprobación das liquidacións provisionais da Mancomunidade de Concellos Serra do Barbanza. Cotas polos servizos de marzo a xuño de 2026. Ten a palabra o señor Nieto. Boas noites a todas e todos. Pois tal como digo en encabezamento, son as cotas da recollida da basura de marzo a xuño, as cotas extraordinarias e as cotas complementarias destes 4 meses por un total de 1.146.119,60 euros. Moitas gracias. Iniciamos primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, pois desde Espazo Común xa manifestamos no seu día o noso desacordo coa forma na que se levou a adhesión de Ames á Mancomunidade. Advertimos daquela que se nos pedía entrar nunha entidade con moitas incertezas, sen información suficiente sobre os dereitos e obrigas do Concello e asumindo unha situación económica moi preocupante. A pesares diso, a adhesión saiu adiante cos votos do Goberno e do Bloque Nacionalista Galego e a día de hoxe aínda seguimos sen ser membros de pleno dereito da Mancomunidade e como se recolle no informe de intervención, as liquidacións que nos practican e son o obxecto de aprobación non se calcularon conforme a relación contractual vixente e o procedemento empregado non é o axeitado, polo que esta aprobación se informa desfavorablemente pola intervención do Concello. Ao mesmo tempo, a propia interventora indica que debe ser o Pleno quen decida a continuidade do procedemento e o pagamento das liquidacións como abono a conta para evitar o enriquecemento injusto mentras se resolve o recurso contencioso que mantén o Concello de Ames ca Mancomunidade. Visto que non estábamos de acordo ca adhesión de Ames á Mancomunidade nos termos en que se fixo, que todavía estamos pendientes da resolución dese contencioso administrativo que temos interposto contra a Mancomunidade polas cuotas e co informe de intervención é desfavorable, desde Espazo Común pois non vamos a avalar co noso voto este procedemento e reiteramos pois a necesidade de seguir defendendo os intereses do Concello de Ames para que non teña que asumir obrigas que non lle corresponden. Grazas. Moi ben, moitas gracias por parte do Grupo do BNG. Señora Pampín.
Bueno, xa o adiantaba tamén a compañeira Luisa, a aposta do BNG pola mancomunidade Serra da Barbanza ou con calquer outro ente que implique un modelo alternativo á incineración dos residuos non é ningún segredo e por iso votamos a favor da adhesión á mancomunidade como membros de pleno dereito. Hoxe temos en riba da mesa a aprobación das liquidacións provisionais da mancomunidade por máis de 1,1 millóns de euros correspondentes á cota polos servizos prestados de marzo a xuño deste ano. O informe de intervención di claramente que estas liquidacións non se están a calcular conforme a relación contractual vixente, senón mediante unha imposición unilateral da mancomunidade, algo que se informa desfavorablemente, porque tal e como sabemos todos e todas, Ames non participou nas decisións que xeraron moitas das débedas que agora se nos queren repercutir. Xa no informe da anterior interventora, no mes de decembro, se dicía exactamente o mesmo, que os distintos conceptos, custo do servizo por un lado e débedas e outros cargos por outro, non deberían integrarse nunha mesma liquidación e que o procedimento correcto non é esta imposición unilateral, senón o marco propio de liquidación do contrato. Ademais, o Concello estipo sempre o día nos pagos, polo que non se lle pode trasladar determinados custos como os xuros. Lóxicamente, o servizo é básico e hai no que garantir. Pero iso non pode significar ignorar os reparos de intervención nin normalizar unha situación que leva anos sendo advertida polos informes técnicos, porque o contrario sería asumir riscos que non lle corresponden á veciñanza de Ames. Por iso, nós seguiremos votando a favor dos puntos relacionados á mancomunidade dun xeito responsable. Ames, como decía tamén a compañeira Luisa, non é oficialmente membro de pleno dereito aínda. Eso está aprobado pola Xunta Reitora e ten que agora a Asamblea da Mancomunidade proceder a eses cambios de estatutos para que se formalice que o Concello de Ames conte con ese nomeamento de membro de pleno dereito. Polo que lles pedimos ao Goberno Municipal que medie e que faga todo o posible para que isto se solvente o antes posible, de maneira que se poida avanzar tamén nalgo tan necesario como é a redacción deses pregos para a nova licitación. Tamén aproveito para solicitarlles, que non sei se é posible, se o teñen o seu alcance, que o noso grupo gustaríanos poder contar co estudio de viabilidade, tanto técnico como económico, no que se está basando eses pregos de licitación. Non sei se é posible. E, mentres tanto, tócanos seguir agardando a que se resolva, como decía Luisa, xudicialmente a reclamación do noso Concello para, lóxicamente, pagar só aquilo que corresponde ao custo real e xustificado, rexeitando os custos alleos mal explicados ou inxustos. E, por suposto, aproveito tamén para recordarlles que son moi frecuentes as queixas relativas á frecuencia de recollida do lixo no rural, polo tanto, pídolles que sigan vixiantes e que entendo que xa o fan así, que trasladen todas estas cuestións que non son menores á mancomunidade. Moitas grazas. Moitas gracias polo Partido Popular, señor Beiroa. Bueno, boa noite. O que ven hoxe a pleno é a aprobación dunhas liquidacións que emitiu a Mancomunidade de Serra do Barbanza polo servicio que nos está prestando ao Concello de Ames, pola recollida e polo tratamento dos residuos correspondentes aos meses de marzo a xuño deste ano. E a min gustaríame facer un pouco de memoria en relación á Mancomunidade. Sempre que ven un tema da Mancomunidade creo que é importante decir e non esconder as cartas de cada grupo e o posicionamento que ten cada grupo con este tema. A Mancomunidade, dende o Partido Popular, sempre levamos dicindo que non nos parece a forma máis axeitada de prestar este servicio que sexa prestado por esta Mancomunidade. Dende o Partido Popular sempre dixemos que ao noso modo de ver, e os datos aí están, e agora aquí o vemos con todos os votos do Bloque Nacionalista Galego e con todo o que acaban de decir, que parece que todo fai mal a Mancomunidade, grazas por recoñecer o que leva dicindo desde fai moitos anos o Partido Popular, agora ven a aprobar unhas liquidacións.
Unhas liquidacións que, como din os propios informes e a propia proposta, pois non están xustificadas e máis adiante veremos tamén pois, que hai que ratificar a interposición dun recurso frente a estas liquidacións. Por lo tanto, eu non me vou a centrar tanto no punto, sino me vou a centrar e poñer unha vez máis de manifesto esta cuestión e invitarles a reflexionar. A reflexionar se sigue sendo tan viable, tan idílico como parecían expoñelo cando, gracias a vostedes e ao Partido Socialista, quixeron que o Concello de Ames seguise formando parte, non seguise formando parte, entrase como membro de pleno dereito nesta chiringuito, podémoslo definir así, creado pois por algún, xa fai algúns anos, cando os resultados están aquí. Os resultados están nunha débeda millonaria para o noso Concello que agora toca pagar. Toca pagar agora, neste caso, pois con cargo aos remanentes, co cargo aos orzamentos, porque estaba previsto neste caso. Noutras ocasións, por certo, relacionando cun punto anterior que veo aquí, e tanto se demonizou as modificacións orzamentarias, como decía, nos criticamos as modificacións orzamentarias porque non había orzamento no ano 2025. Precisamente o feito de que non houvese orzamento no ano 2025, as anteriores cuotas, as dos trimestres anteriores, houbo as que pagar con cargo a un suplemento de crédito. Entón, bueno, creo que tamén é importante reflexionar sobre esta cuestión e, polo menos, eu non digo que teñan unhas cousas, un posicionamento en outras, sino que teñan unha coherencia xeral. E isto vai dirixido ao Bloque Nacionalista Galego. Porque uns días a mancomunidade é idílica e funciona perfecta. Agora ven pagar as cuotas e que mala mancomunidade, pedimos os pliegos, pedimos non sei que malo fai. Céntrense, ubíquense, digan os que fagan unha reflexión profunda agora que ven o mes de agosto e non hai plenos e fagan esa valoración a ver se realmente lle sigue compensando ao Concello de Ames permanecer neste chiringuito creado por fai algúns anos ou buscar alternativas. Non digo que a alternativa idílica sexa a Sogama, digo buscar alternativas. Entonces, invítolles a iso, a que reflexionen e deixo este recado para o mes de agosto para todos os grupos. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Señor Nieto. Bueno, recórdolle que no pleno do 27 do 11 digo unha aclaración xeral cando decidimos ser membros de pleno dereito xa se dixo aquí que o goberno non estaba de acordo con unha das cotas, que era a cota extraordinaria, que non é a que traemos hoxe, Pablo. Nos hoxe traemos a de gastos xerais e a de recollida, e a que se meteu no recurso. Perdón, foi a cuota extraordinaria na que non estamos de acordo, que presentamos recurso por toda a cuota, pero sobre todo por eses xuros dos que falamos, que creemos que nós que non éramos de pleno dereito, que non xeramos eses xuros porque nós pagamos debidamente a nosa cuota. Está ben, esta é unha recollida de lixo, é un servicio esencial. Se se fai unha recollida de lixo, o lóxico é pagala. Nós tamén estamos desexando que se celebre dunha vez esa asamblea, que pasemos a ser membros de pleno dereito, porque ademais aí teremos o 40% do voto dentro da mancomunidade e podremos decidir, non só falar, que é o que nos pasa agora. Nos ora propoñemos, falamos, expoñemos, pero non votamos, polo tanto non decidimos. Pouco máis que dicir a isto, só unha aclaración que é verdad que nós tamén estuvemos debatindo aquí se facer unha recollida de lixo en solitario ou seguir na mancomunidade, e houve unha parte que pesou moito na decisión de seguir na mancomunidade, que eran os postos de traballo. Se Ames é o 40% da mancomunidade, podríamos estar falando agora de que a mancomunidade tiña que prescindir, non sei se dese 40% ou dun alto porcentaxe deses postos de traballo. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijón. Non vou entrar nos postos de traballo que se perderon, por desgraza, na mancomunidade, aínda que Ames entrase como socio. A verdade é que estamos de acordo en que sí, é un servicio esencial, pero un servicio esencial que non se está prestando nas mellores condicións. E volvoume a referir expresamente o posto no informe de intervención en canto a estas cuotas. Non se calcularon conforme a relación contractual vixente e o procedemento empregado non é o axeitado, polo que esta aprobación se informa desfavorablemente pola intervención do Concello. Polo tanto, entendemos que non podemos votar a favor de unha aprobación de liquidación que a mesma interventora municipal informa desfavorablemente. Grazas. Moi ben, moitas gracias, señora Pampín. Pois nada, eu en primeiro lugar gustaríame decirlle ao concelleiro Pablo Beiroa que realmente quen se ten que ubicar de cando en vez é vostede, porque o goberno é o Partido Socialista. Nós somos o BNG, estamos na oposición igual que vostede. Entón, o que realmente se desubica por momentos é vostede. En segundo lugar, no caso do BNG, búsqueme un só vídeo, un escrito, en donde afirmáramos que a mancomunidade funciona perfectamente.
Cando a tope, pásemo. Vale? Lóxicamente, empecé a miña intervención dicindo que a aposta do BNG pola Mancomunidade Serra do Barbanza ou modelos alternativos á incineración non é ningún segredo. Lóxicamente, a aposta do Partido Popular por Sogama, por modelos obsoletos, irresponsables e penalizados pola normativa europea, tampouco é ningún segredo. Moitas gracias, señor Beiroa. Sí, bueno, empezando polo concelleiro de Obras. Efectivamente, o que se recurriu no mes de decembro foi a cuota extraordinaria, pero efectivamente o que ven agora é unha cuota ordinaria con informes desfavorables. Polo tanto, moi regular non debe de ser. Entón, non deben de estar tan ben feitas as cousas cando a intervención informa desfavorablemente. Contestándolle á concelleira do bloque, mire, vostedes cando levan na oposición 3 anos, escaso, 3 anos e medio. Durante moitos anos que estas sentenzas do ano 2010 que estaban aí, vostedes gobernaban, non no 2010, despois gobernaron antes, cando o Concello de Ames quixo contratar porque non era socio de pleno dereito á mancomunidade. Durante os 8 anos que vostedes estiveron no goberno, vostedes eran cómplices de que o servicio se prestase pola mancomunidade. Polo tanto, as deficiencias que agora asinalan de que o servicio non se presta axeitadamente, que hai contenedores rotos e demais cuestións, débese precisamente ao seu posicionamento. Si durante este tempo buscasen alternativas e non as presas, o servicio poderíase prestar mellor, ou o que está claro é que polo menos non se iba a prestar dun xeito irregular e cun sobrecuste moi importante para os veciños. Víamolo fai uns meses cando tivemos que aprobar a ordenanza do lixo, que vostedes, en contra pola súa incongruencia que teñen últimamente, non quixeron aprobar. Débese precisamente a que os veciños teñan que pagar un maior custe por precisamente ter que asumir, entre outras cuestións, 1 millón de euros ao ano durante os próximos 10 anos. A que se debe ese millón de euros durante os próximos 10 anos? A débeda que tiña a mancomunidade e que ten a mancomunidade e que o Concello quixo asumir. Quixo asumir entrando como membro de pleno dereito. Entón, sí, eu ubicareime, pero creo que vostede o que ten tamén é que ubicarse un pouco e ter un pouco de coherencia. Xa non digo solamente vostede, sino en todo o seu grupo, entre o que fai para unhas cousas e para outras, porque non son puntos que non garden unha relación entre sí, son puntos que ao final repercuten no día a día dos veciños e sobre todo nos seus petos. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Nieto. Eu creo que entrar en debates de Sogama sí, Sogama non, ora é unha tontería. O que está claro é que o vaso da Mancomunidade de Serra do Barbanza está cheo, non se pode utilizar. Tamén está claro que a Mancomunidade de Serra do Barbanza non cumpre ninguna normativa europea porque así o dita un ditamen da propia Unión Europea. E ora tamén hai unha cousa que é a favor de ir a Sogama, que nos pode gustar máis ou menos. Cada un de nós ou cada unha de nós terá a súa opinión, pero vai abaratar o custo da recollida para o ano seguinte, seguro. Non quere dicir que abarate o recibo, pero si vai abaratar o custo da recollida. Podemos estar máis de acordo ou non, pero iso para os veciños é beneficioso, porque os cartos que aforremos, inda que non repercuta no seu recibo, si vai a repercutir en calquera outro tipo de obra ou actividade que este Concello poida facer. Nada máis. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Vamos proceder á votación. Votos a favor do punto. Grupo Socialista e Grupo do BNG. Votos en contra. Espazo común. Abstencións. Grupo Popular. Moi ben, moitas gracias. Pasamos agora ao punto 13º, que é solicitude de participación na segunda fase do POS Plus adicional 2/2026 da Deputación Provincial da Coruña. Ten a palabra o concelleiro, señor Nieto. Pois trátase, como digo, encabezamento de aprobar unhas obras na segunda fase do POS adicional, que son concretamente a pavimentación de viarios en Buzoleiras, a pavimentación de Alcalde Lorenzo en Bertamiráns, a pavimentación de Xaquín Lorenzo, Xeixo e Rúa Francés no Milladoiro e a rehabilitación do edificio de vestuarios no entorno do campo de fútbol do Ortoño para crear un futuro local social. Recórdolle tamén que na primeira fase inclueuse a seguridade viaria entre as Montes Orribas, a seguridade viaria de Costolla a Moniña e a dotación escolar no Milladoiro para cumprir un acordo que temos ca Consellería de Educación, onde eles facendo o edificio nos tiñamos que urbanizar ou humanizar ao frente deste colexio. En total, con estas todas obras que vamos a aprobar hoxe, serán 646.416,35 euros, e en total este POS adicional máis de 1.300.000 euros. Moitas gracias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda, señora Feijóo.
Bueno, pois neste punto, como decimos sempre, pois poderíamos debater se estas actuacións son as máis exeitadas ou non, ou se podería haber outras prioridades ou non, pero do que se trata pois é de intentar mellorar a vida dos veciños e das veciñas e aínda que poderíamos pois ao mellor propoñer actuacións diferentes, imos anunciar o noso voto favorable porque entendemos que todo aquilo que se faga no Concello redunda no interese xeral e polo tanto é bo. Moi ben, moitas gracias. Señora González. Boa tarde de novo. Pois, dende o BNG tamén anunciamos o noso voto favorable pois á participación da segunda fase do POS e de engadir estas 4 novas obras. Moitas grazas. Moi ben, moitas gracias. Señora Olego. Gracias. Ben, creo que de todo se coñecido o noso posicionamento respecto do POS. De feito, no pleno de febreiro nos abstivemos porque se trouxo unha proposta de que o POS se destiñase en parte a gasto corrente, co cal non estamos de acordo. Se traemos a pleno unha serie de obras para ser incluídas no POS adicional. Como ben se dixo, pois cada un de nós teremos moitísimas obras na cabeza que son necesarias, pero que queda fora de toda dúbida que todo investimento que mellore as infraestructuras de AMES, pois benvido sexa. Estamos a falar de actuacións que afectan a viarios en Bugallido, Bertamiráns e Milladoiro, así como a rehabilitación dos vestiarios e da contorna do campo de fútbol de Ortoño, como ben se dixo, por importe superior a 646.000 euros. Entón, bueno, partindo desta base, pois votar a favor deste POS precisamente por este motivo, porque consideramos positivo para todos os veciños e veciñas que se faga calquera tipo de investimento. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Nieto. Solamente gustaríame recoñecer a labor que fai a Diputación da Coruña polos concellos da provincia da Coruña, donde este ano AMES, contando as obras e a parte de deuda e o POS social, vamos a ter máis de 3.294.000 euros a día de hoxe. Cabe a posibilidade que, como pasou o ano pasado, haxa outro POS contra finales de ano ou outra parte, outro POS adicional. Polo tanto, agradecer o esforzo que fai para todos os concellos da provincia da Coruña. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Segunda quenda, señora Feijón. BNG. Procedemos a votar entonces. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Agora vamos fora da orden do día, como xa lles notificamos, o sea, por urxencia, un punto que é a ratificación do decreto do recurso contencioso administrativo polos acordos da Presidencia e Xunta Reitora da Mancomunidade Serra do Barbanza, que xa se falou no punto anterior, non? No outro, e, bueno, ratificar a urxencia porque hai que presentar o contencioso e é algo que, ademais, que ten que pasar por pleno para que sea ratificado. Votamos primeiro a urxencia, votos a favor da urxencia. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Perdón, ten a palabra o señor Nieto. Bueno, xa falamos un pouquiño no punto anterior, do que é este recurso contencioso administrativo, onde xa dixemos, volvo a repetir, no pleno de novembro do ano 25, que queríamos ser de pleno dereito, pero que non estábamos de acordo con esta cuota. Presentouse este recurso contencioso administrativo pola cuota extraordinaria e trátase de ratificar simplemente este decreto. Moitas gracias. Moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijón. Nada, simplemente decir que, aínda que esta vez se nos trasladou a documentación onte, aínda ás 4 da tarde, entendemos a urxencia e, sin que sirva de precedente, pois vamos a aprobar esta urxencia. Moi ben, moitas gracias. Por parte do BNG. Con relativo á urxencia estamos falando. Na urxencia xa votamos. Con relativo ao punto, 4 minutos, primeira quenda. Nada, boa tarde de novo. Repito que, efectivamente, para que o grave o concelleiro do Partido Popular, non todo é bo na mancomunidade, e tal e como fixemos con anterioridade con respecto a este contencioso administrativo contra as cuotas da mancomunidade, que non é xusto que nos repercutan, pois votamos igualmente a favor desta ratificación que se trae hoxe a pleno. Moi ben, moitas gracias. Señor Beiroa. Sí, bueno, boa noite outra vez. En relación a este punto, como xa dixen anteriormente, ao estar en desacordo plenamente con esta cuota extraordinaria de aquel modelo, que, según palabras da concelleira do BNG que saliu en prensa, dixo Escarlata Pampín, BNG, defendió el modelo de Serra do Barbanza que en su día foi un referente na súa planta de tratamento de residuos. Pois aquí está o exemplo de tratamento de residuos referente. Nós estamos a favor de recurrir estas cuotas extraordinarias e aforrar os cartos aos veciños. Por eso adiantar o voto a favor. Moi ben, moitas gracias, señor Nieto.
Simplemente agradecer o apoio, porque, a verdade, este recurso é importante para os veciños, para o Concello, porque se ao final chegamos a ganar, é un aforro importante nestas cuotas. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos segunda quenda. Señora Feijóo, señora Pampín. Non, señor nada. Unanimidade. Moi ben, moitas gracias. Entonces, agora, o punto 14º, que é moción do Grupo Municipal Popular de Ames para a instalación de paneis informativos. Ten a palabra a señora Alba. Boas tardes. Vou para ler a exposición de motivos. A comunicación entre a Administración local e a veciñanza constitúe un dos pilares fundamentais para garantir a participación cidadá, a transparencia e o acceso á información de interese público. Para que estes principios sexan efectivos, resulta imprescindible dispoñer de medios accesibles que permitan difundir avisos, convocatorias, actividades e información de relevancia para toda a poboación. Aínda que as ferramentas digitais teñen adquirido un papel cada vez máis importante, compre lembrar que unha parte significativa da cidadanía, especialmente as persoas maiores, continúan empregando os medios tradicionais como principal vía de acceso á información municipal. Optaríase por instalar devanditos paneis en lugares estratégicos do Concello, próximos aos centros educativos, prazas e xardíns, pistas e pabillóns polideportivos, centros de saúde, etc. Por ser estes lugares os de maior tránsito de persoas, así como en todos os lugares das parroquias do Concello. A instalación de paneis de anuncios nos diferentes lugares, parroquias e núcleos de poboación do Concello constitúe unha medida sinxela, económica e de gran utilidade pública. Estes espazos permitirían difundir información institucional, bandos, actividades culturais, deportivas e sociais, campañas de sensibilización, avisos de interese xeral e outras comunicacións relevantes para a vida da comunidade. Así mesmo, a existencia de paneis de anuncios contribuiría a reforzar a cohesión territorial do municipio, garantindo que a información municipal chegue en igualdade de condicións a toda a veciñanza, con independencia do lugar no que resida. Do mesmo xeito, estes soportes poderían servir tamén para facilitar a difusión de iniciativas promovidas polo tecido asociativo local, favorecendo a participación cidadá e a dinamización da vida comunitaria. Ademais, conseguiríamos reducir o impacto negativo que causan os centenares de anuncios e cartéis que actualmente se colocan no mobiliario urbano, fachadas, árbores, sinais de tráfico. Por todo exposto, considerase conveniente que o Concello impulse un plan de instalacións de paneis de anuncios en todos os lugares ou núcleos de poboación do municipio que carezan deste servicio, establecendo criterios de localización que garantan a súa visibilidade, accesibilidade e de adecuado mantemento, co obxectivo de mellorar a comunicación entre a Administración municipal e a cidadanía e asegurar un acceso máis equitativo á información de interese público. Por todo o anterior, elevamos a pleno para debate a aprobación seguinte. Instar ao Concello de Ames a colocación de paneis informativos en todos os lugares das parroquias do Concello de Ames, así como nos lugares relevantes de maior tránsito peonil. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, esta é unha moción sinxela, pero que pode ter unha utilidade práctica para a veciñanza. É certo que hoxe boa parte da información municipal se difunde por medios digitais, pero tamén é certo que non toda a poboación accede a elas nas mesmas condicións e que non sempre damos chegado ca información a toda a veciñanza. Polo que entendemos que dispoñer destos paneis informativos ben situados pode contribuir a chegar a información municipal, especialmente nas parroquias e a aquelas persoas con un menor acceso aos canais digitais. Iso sí, entendemos que a súa implantación tampouco debe facerse con criterios, que a súa implantación debe facerse con criterios de necesidade, planificación e racionalidade. Non se trata de colocar paneis en calquera lugar, senón de analizar onde realmente serían máis útiles e, lóxicamente, despois garantir o seu mantemento e a súa actualización, porque, ao final, se temos un panel pero temos baleiro ou temos desactualizado, a verdad que acaba sendo contraproducente. Por iso, dende Espazo Común, consideramos que esta proposta pode supoñer unha mellora na comunicación entre o Concello e a veciñanza e, por iso, anunciamos o noso voto favorable, confiando en que esta moción saia adiante e que a súa execución se poida facer con sentido común e atendendo as necesidades reais de cada parroquia, de cada núcleo. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín.
Dende o BNG queremos anunciar o noso voto favorable a esta moción presentada polo Partido Popular relativa á instalación de paneis informativos. Facémolo porque creemos que máis alá de quen a presente hai propostas que son positivas para a veciñanza e esta é unha delas. Mellorar a información no espazo público contribúe a facer un concello máis transparente, máis accesible, máis próximo ás persoas. O que solicitamos é que de verdade se execute, se sae esta moción adiante e que se faga con criterio e que responda ás necesidades reais da xente. Iso implica o que decía a compañeira Luísa, decidir ben as localizacións, garantir contidos útiles e actualizados e asegurar que estes paneis sexan unha ferramenta de servizo público, non un instrumento de propaganda. Agardamos, como dicía, que esta moción saia adiante, estaremos vixiantes para que esta proposta non quede nun caixón e se leve a cabo con seriedade e con responsabilidade. Grazas. Moitas gracias, señor Antelo. Disculpe un momento, señor Antelo, que nos están dicindo que non se está escoitando para fora non sei se é problema, asegure dan aí o micro, ademais se está escoitando un crujidito así. Apaga e encende. Hola, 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 ahora sí. Moi ben. Non o vou a repetir, por suposto. Paso ya copia despois a videoacta. Bueno, pois dicía que é certo que efectivamente que hai moitas persoas de idade avanzada que non acceden nin ás redes sociais nin tampouco ás páxinas web, pero tamén é certo que moitas delas dispoñen hoxe en día de teléfono móvil, que hai por datos que están que son oficiais, o 95% da poboación galega ten teléfono móvil. E usan aplicacións moi populares, e non quero facer publicidade de ningunha, como pode ser, por exemplo, o WhatsApp, non? Neste senso, e falando de que chegue a información, prácticamente todas as asociacións de veciñas e veciños culturais contan con grupos de WhatsApp entre o Concello e as asociacións e estas coa veciñanza da parroquia. Tamén, dentro do Concello, existen canles de comunicación e difusión directamente coa veciñanza a través desta app, saindo dos medios digitais, tamén se publican en prensa, nos xornais, nos medios de comunicación e, por suposto, tamén na Radio Pública de Ames, que é un altavoz do que acontece no Concello para toda a cidadanía.
Tamén se reforza a publicidade en certos acontecementos, como, por exemplo, na Feira do Monte, ou se fai de xeito personalizado cando así o se precisa, como se fixo agora, por exemplo, para enviar esa información a todas as veciñas e veciños de Ortoño para que se adheriran a esas vantaxes das parroquias priorizadas na xestión da biomasa. Quero dicir que a información chega moito máis alá que a través de uns paneis que, para ser realistas, moitos deles hoxe en día están en desuso e temos que recoñecer que algúns tampouco están en moi boas condicións debido ás inclemencias do tempo que ano a ano se deterioran rapidamente. Están en desuso tanto polos motivos que acabo de expoñer como tamén polo propio cambio sociolóxico do rural, xa que nin as igrexas están como estaban antes e bueno, que tamén que xa eses centros onde antiguamente había moita concentración de xente, pois xa non son os mesmos. E como acabei o tempo, continúo na segunda. Sí, agora sí. Ten a palabra a señora Agra. A moción está perfectamente explicada. En ningún momento o que busco é criticar como traballo o Concello, como se ocupa de comunicarlle a xente. Para nada, esta é unha demanda que é máis e que agora que estamos indo polo rural, non sei a vos, pero a nós sí que nos lo transmiten, que moitas veces nos enteran de actos que hai no Concello, pois mesmo de reunións, de mesmo das asociacións. Entón, isto, o único que se pretende con esta moción, como ben dixeron as miñas compañeras, é acercar un pouco máis a xente ao Concello, pero tamén ás outras asociacións, ou mesmo aos partidos políticos, ou a quen quera anunciar algo. Non poño en dúbida todo o que se fai desde o Concello. Despois, o dos teléfonos móviles, bueno, podo dicirche que miña nai non le nin o WhatsApp, e ten 79 anos, o sea que non podemos generalizar. Entón, o único, xa te digo, o único que se pretendía con esa moción é o que dixeron as dúas miñas compañeras, pois intentar que a xente se entere un pouco máis de todas as cousas que se fai tanto no Concello como as asociacións de veciños, como os grupos políticos ou como calquer particular, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijón. Nada, simplemente decir que todo aquilo que axude a chegar a información á veciñanza e, sobre todo, aquela veciñanza que non poida acceder aos medios digitais ou non queira acceder a eles, pois benvida será por parte do noso grupo. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Sí, efectivamente, na mesma línea que Luisa, todo o que sea chegar ao Concello a veciñanza e a veciñanza ao Concello, pois será benvido pola nosa parte. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Señora Antelo. Sí, nada, que non o tomamos como unha crítica, simplemente fixen unha exposición. Nos, as visitas que fixemos polas parroquias, a verdade é que con afluencia de xente e non tivemos esas queixas, pero, bueno, sí que vamos a traballar, sobre todo, xa estamos traballando, e nesta materia, nesta materia que nos ocupa nesta moción. É un dos proxectos, por exemplo, no que estamos traballando, é un dos proxectos da EDIL, que é a mellora enerxética e conectividade con 5G deses 4 centros sociais, que é o de Biduído, Trasmonte, Cruxeiras e Piñeiro, que entre outros obxectivos está a atención cidadá in situ, a veciñanza do rural por parte do alcalde, das concelleiras de maneira habitual, para que non se teñan que desplazar ao Concello ou fagan o mínimo posible. E iso é unha das maneiras tamén de que se poidan achegar a nós ante calquera dúbida e tamén que lle poidamos transmitir esa información. E outro obxectivo é seguir mellorando, sobre todo, a comunicación do Concello a través das asociacións veciñais e culturais para que chegue a todas e a todos. E aquí teremos en conta estas solicitudes de mellora para canalizar esa comunicación, pois preparando un plan de mellora destos paneis, aínda que tamén xa lle digo que algúns sí que se fixo, se lles cambiou, reemplazou o corcho e ao cabo dun ano volvía a estar igual, pois polas inclemencias do tempo, como decía antes, non? De todos os xeitos, como representantes tamén, e isto é un pouquiño entrar xa na área de medio ambiente, temos que pensar xa no presente tamén de cara ao futuro, que debemos de velar polo medio ambiente con medidas como, por exemplo, reducir o papel, que é algo que xa se trouxo moitas veces a este pleno, e estudando outras alternativas máis viables e respetuosas para chegar á cidadanía.
Nada máis. Moitas Moi ben, gracias. moitas gracias. Señora Agra. Bueno, eu espero que o señor Antelo entenderá ben a moción, porque a veces, non sei, dame que pensar que o levou para outro lado, pero igual. Agradecerlles a todos o apoio a esta moción. Moi ben, moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben, pasamos agora ao punto 15º, que é unha moción do Grupo Municipal Popular para o reforzo da seguridade cidadá e a elaboración dun plan municipal de seguridade cidadá e a elaboración dun plan municipal de seguridade e convivencia. Ten a palabra a señora. A seguridade cidadá e a convivencia veciñal constitúen un dos piares fundamentais de calquera sociedade, avanzando de garantilas. Constitúe unha das principais obrigas das administracións públicas. Nos últimos meses, numerosos veciños e veciñas de Bertamiráns veñen trasladando a súa preocupación polo incremento da sensación de inseguridade existente en determinadas zonas da vila, especialmente como consecuencia de episodios relacionados coa ocupación ilegal de inmobles, altercados, conflitos de convivencia e comportamentos incívicos que afectan a tranquilidade e o normal desenvolvemento da vida diaria. Particular preocupación está a xerar a situación existente na contorna da travesía de Pedregal e noutras zonas do núcleo urbano, onde os residentes teñen denunciado reiteradamente problemas de convivencia, ruídos, pelexas e outras incidencias asociadas a inmobles ocupados, provocando unha crecente inquietude entre a veciñanza e unha evidente deterioración da percepción de seguridade no concello. Ames é un dos concellos con maior crecemento demográfico de Galicia e Bertamiráns, como capital municipal, concentra unha importante actividade comercial, administrativa e social, polo que resulta imprescindible adaptar os medios e recursos destinados á seguridade cidadá á nova realidade poboacional no termo municipal. A seguridade e a convivencia non poden ser obxecto de confrontación política, senón dunha actuación coordinada entre todas as administracións implicadas e as forzas e corpos de seguridade, co obxectivo de anticiparse aos problemas e ofrecer respostas eficaces ás demandas da cidadanía. Por todo anteriormente exposto, o Grupo Municipal Popular do Concello de Ames somete a consideración o pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, solicitar a convocatoria urxente da Xunta Local de Seguridade do Concello de Ames, coa participación da Garda Civil, Policía Local e das administracións competentes co obxectivo de analizar a evolución da situación da seguridade cidadá no municipio e coordinar actuacións específicas de prevención e intervención. Segundo, incrementar a presencia e visibilidade da Policía Local e dos dispositivos de seguridade en Bertamiráns, especialmente nas zonas nas que se teñen detectado maiores problemas de convivencia e unha maior percepción de inseguridade por parte da veciñanza. Terceiro, elaborar no prazo máximo de 3 meses un plan municipal de seguridade e de convivencia do Concello de Ames, en coordinación coa Garda Civil, Policía Local, Delegación do Goberno e as entidades veciñais do municipio. Este plan debería incluir, entre outras medidas, identificación das zonas con maior incidencia de alteracións da convivencia e percepción de inseguridade, o reforzo da coordinación entre Policía Local e Garda Civil, a planificación de dispositivos específicos de prevención e vigilancia, o estudo da implantación de sistemas de videovigilancia nos espazos públicos e accesos ao municipio que se o aconsellen, medidas específicas para abordar os problemas derivados da ocupación ilegal de inmobles e das situacións de conflitividade veciñal asociadas, canles permanentes de comunicación coa veciñanza para coñecer e atender as súas demandas en materia de seguridade e convivencia. Cuarto, instar o Goberno Municipal a manter unha interlocución permanente coas asociacións veciñais e cos residentes das zonas afectadas, co fin de coñecer de primeira man a evolución da situación e adoptar as medidas necesarias para garantir a tranquilidade e a convivencia. E quinto, dar traslado dos presentes acordos da Delegación do Goberno en Galicia, a Subdelegación do Goberno na Coruña, a Comandancia da Garda Civil da Coruña e o posto principal da Garda Civil no Milladoiro. Moi ben, moitas gracias. Empezamos unha primeira quenda. Señora Feijóo. Bueno, parece razoable que esta moción parta dunha idea coa que creo que todas e todos coincidimos ou deberíamos coincidir, que é que a seguridade e a convivencia veciñal son cuestións que deben abordarse desde a coordinación institucional e non dende a confrontación política. De feito, a propia exposición de motivos da moción creo que vai nesa dirección. Dito isto, e centrándonos nos puntos de acordo que finalmente o que se vota e o que se acorda, direi que desde Espazo Común non estamos totalmente de acordo cos puntos expresados, pero sí estamos de acordo co fin e co fondo, sobre todo ca necesidade desta moción. En ese sentido, queríamos facer unha emenda in voce, xa que, ao noso parecer, non se debería falar solo de que haxa unha maior presencia policial solo en Bertamiráns, como se di no punto 2, senón en todo o Concello, e en canto ao punto 3, entendemos que de onde debe partir realmente este documento é da Xunta Local de Seguridade, é dicir, debe partir da información e das conclusións da propia Xunta Local de Seguridade, das estadísticas e actuacións das forzas
e corpos de seguridade, pero tamén doutros informes imprescindibles, como, por exemplo, os servicios sociais que permitan identificar situacións de vulnerabilidade, conflitos comunitarios ou problemáticas de convivencia que requiren respostas máis alá da estritamente policial. E, ademais, propoñemos ampliar o plazo, non alongalo demasiado, pero sí ser un pouco máis realistas e intentar que teñamos un documento que sexa un instrumento útil e riguroso. Manteríamos o punto cuarto, aínda que se debería dar por feito, e máis que falar dunha interlocución permanente, o que debería facer o Concello é comprometerse a convocar cantas xuntas locais de seguridade extraordinarias sexan precisas cando a situación así o requira, como, por exemplo, no caso da problemática de ocupación que estamos a vivir actualmente en Bertamiráns, e para garantir a participación veciñal, incluiríamos un punto a maiores para a creación do Consello Local de Seguridade, do que formarían parte representantes das asociacións veciñais do noso Concello. Explicando isto, paso a ler a emenda en voce que propoñemos, esperando, desde logo, que o grupo propoñente, o Partido Popular, tuvera ben en aceptala. O punto segundo e terceiro quedarían, polo tanto, redactados da seguinte maneira. Segundo, incrementar a presenza e visibilidade da Policía Local e dos dispositivos de seguridade en todo o Concello, con especial atención ás zonas onde teñen detectado maiores problemas de convivencia e unha maior percepción de inseguridade por parte da veciñanza. Punto terceiro, elaborar por parte da Xunta Local de Seguridade, no prazo máximo de 6 meses, un plan municipal de seguridade e convivencia do Concello de Ames. Este plan debería incluir, entre outras medidas, a identificación das zonas con maior incidencia de alteracións da convivencia e percepción de inseguridade, o reforzo de coordinación entre Policía Local e a Garda Civil, a planificación de dispositivos específicos de prevención e vixiancia, o estudio da implantación de sistema de videovixiancia nos espacios públicos e accesos ao municipio que así o aconsellen, medidas específicas para abordar os problemas derivados da ocupación ilegal de inmobles e das situacións de conflictividade veciñal asociadas, canles permanentes de comunicación coa veciñanza para coñecer e atender as súas demandas en materia de seguridade e convivencia. E propoñemos tamén a inclusión dun punto sexto que quedaría redactado da seguinte forma. Creación do Consello Local de Seguridade, do que formarían parte as asociacións veciñais, as organizacións empresariais e calquera outro colectivo que se estime oportuno. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Por parte do BNG, señor Espinoso. Ben, desde o BNG de Ames discrepamos coa orientación policial, digamos, desta moción presentada polo Partido Popular. Pois a inseguridade e a ocupación responden a problemas estruturais relacionados coa exclusión social, o acceso á vivenda e a ausencia de políticas preventivas, polo que non poden abordarse exclusivamente desde unha perspectiva, digamos, policial. Quere facer en certos casos que sí que existen, os coñecemos, un problema de convivencia xeralizado en todo o Concello, só se explica desde a perspectiva electoralista do Partido Popular. En Ames, o problema principal non é a ocupación. O problema principal é a vivenda. Que haxa vivenda baleira da Sareb no noso Concello e que non se poida poñer a disposición dos veciños, por exemplo, é o principal problema que temos que resolver. Dino ata as enquisas que poñen a vivenda como principal preocupación da sociedade. Desde o BNG trouxemos varias mocións sobre este problema, a vivenda, mocións que o PP non apoiou na maioría dos casos. A seguridade require actuacións en materia de servicios sociais, acceso á vivenda, saúde pública e prevención, ademais da coordinación cos corpos de seguridade cando resulte necesaria. Non se soluciona máxicamente convocando a Xunta Local de Seguridade. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señor Fernández. Moi boa noite a todos e a todas de novo. Evidentemente, compartimos un sentimento común que a seguridade, a percepción da seguridade é un elemento básico e fundamental para garantir a convivencia cidadá. En ese sentido, dentro desta moción non estamos de acordo. Si podemos compartir a súa filosofía no sentido de entender a propia preocupación social que pode haber, pero non así no seu propio fondo ni as súas conclusións ou propostas de acordo que cheguen, porque, sinceramente, é un pouco que tratar de decir aos corpos e forzos de seguridade que miran pola toda a seguridade do Concello cal é o seu traballo. Eu levo xa uns anos sendo responsable da Policía Local, por tanto, de seguridade deste Concello. Me teño reunido en indefinidas ocasións, tanto coa Policía Local, Policía Autonómica, sinaladamente coa Garda Civil, nunha interlocución que temos, moi preto tamén, así o ten feito o alcalde,
donde temos posto en coñecemento, bueno, todas aquelas inquedanzas, preocupacións, circunstancias que vamos coñecendo desde o Concello, que, por tanto, entendemos que deben de ser unha atención preeminente ou unha atención prioritaria, e teño que decir que ao longo destes anos non hubo ninguna sola reunión nos que lle trasladara calquer tipo de inquedanza ou de información que non coñeceran. Nin a primeira. En todas cantas reunións tuve cos corpos de seguridade non houbo nada que lles podelle transmitir ou contar que non coñeceran. Todo o contrario. E máis, salen de todas as reunións con información que non tiña. Por tanto, confiemos na seguridade, na profesionalidade, no seguimento que se vai hacer sempre detallado, coordinado, con paciencia e con tempo, que fan os corpos de seguridade, tanto da Policía Local, da Garda Civil, como fai tamén a Policía Autonómica. Ao longo destes anos fixemos tamén numerosas reunións de coordinación a través da Xunta Local de Seguridade. O primeiro que nos trasladaron sempre foi a magnífica coordinación que se fixo cos corpos da Policía Local que temos neste Concello e os magníficos resultados, na medida do posible, que se tirou desa coordinación. E, ademais dentro, sempre nos trasladaron, todo isto hai que tomalo con a debida precaución neste sentido, dos bons datos de criminalidade que temos neste Concello. Digo coa debida precaución porque todas e todos sabemos que non hai bons datos de criminalidade. Basta que haxa un só incidente, un só dato, para que esta estadística necesariamente sexa mala. Pero si neste sentido sempre se nos trasladou certa tranquilidade no feito de que somos un Concello seguro, tranquilo e que se traballa por parte das corpos e forzas de seguridade con dedicación. Non me quero estender en moitísimos datos, pero simplemente por dar un apuntamento neste sentido. Así se di tamén na moción, certamente que dentro desa preocupación pola seguridade, de feito que somos un Concello que medra, dentro do que é a criminalidade convencional, é dicir, esa criminalidade física que todos percibimos ou que todos coñecemos que se produce nos concellos, vexase a través de roubos, furtos e demais, decir que no ano 2016, e non quero coller este dato, bueno, porque sexa con 20, senón que é unha trayectoria que se dá, pero precisamente para facer este apuntamento, no ano 2016, dentro da criminalidade convencional, o Concello de Ames tivo 852, a comisión de 852 delitos. Tiñamos daquela unha poboación de 30.000, censados 30.544 habitantes. Finalizamos o ano 2025, prácticamente 20 anos despois, con 632 e con 3.000 veciños e veciñas máis no Concello. Lóxicamente, as estadísticas de criminalidade, bueno, acaban sendo certos datos de serra, na medida que uns anos incrementan, outros van baixando, pero a estadística e a liña que se nos vai dando ao longo de todos estes años sempre foi unha liña continua e, ademais, sempre baixando. Como digo, quere dicir iso que deso hai que sacar peito, permítame, se me coloquialmente o demais? Lóxicamente que non, pero si nos va dando unha trayectoria que é bo que tamén poñamos en valor neste Concello. Lóxicamente, é preocupación prioritaria deste Goberno todas aquelas incidencias e todos aqueles feitos máis os acontecidos ao longo destes meses que xeran preocupación no Concello. Toda a nosa empatía, seguridade, preocupación e determinación de poñerlles canto antes a solución posible. Pero permitimos e permitides que deixemos traballar os profesionais neste sentido. Así nos lo transmiten e así creemos que é a mellor forma de facer as cousas. Temos unha coordinación constante. Recibimos puntualmente toda aquela información que se nos pode transmitir e que teñan todas as veciñas e veciños. Nestos casos, que sabemos que fundamentan esta moción, como todos aqueles outros, que na medida de posible que se nos permita e que sexa con 20, daremos toda aquela información que se poda facer e que se poda trasladar. Por tanto, quero dicir con eso, temos un Concello que é seguro, temos un Concello que teñen as súas incidencias, que os corpos de seguridade, como digo, coñecen perfectamente que están traballando sobre esas e que, desde logo, teñen sempre unha labor de coordinación, de profesionalidade e de preocupación respecto destas cuestións de primeiro nivel. E digo isto non só... Vai rematando, por favor. Remato, por favor. Bueno, 10 segundos, simplemente por non facer un pontuamento. Falamos dos corpos de seguridade, lóxicamente, como todas as entidades que velan por nosa seguridade. Non deixemos tampouco de pensar neste sentido nesta moción que moitos deles son veciños e veciñas de aquí. Son policías locais que viven en Ames, son gardas civis que viven en Ames, son policías nacionais que viven en Ames e que tamén son veciños e veciñas que coñecen todas aquelas circunstancias e que o trasladan profesionalmente a todos os seus compañeiros e compañeiras. Están día a día esforzándose e traballando nesa cuestión. Remato, perdón, alcalde, por favor, teñamos un pouco de confianza, seguridade e deixamos traballar os profesionais no seu cometido profesional. Gracias. Moi ben, moitas gracias, señora Agra.
Bueno, en primeiro lugar, dicirle a Luisa que sí, que non vemos ningún problema en aceptar a todas as emendas aos puntos. Vale, eu vou ser moi breve. En segundo lugar, pois, decirlle ao BNG que eu creo que mezclades churros con merinas. Aproveitades esta moción que eu creo que non ten nada, que o único que é un problema que somos conscientes todos os que estamos aquí sentados, porque estou de seguro que a todos yo transmitiron. Se non queremos, que se queremos mirar para outro lado, pois cada un que faga coa súa conciencia, que se queremos falar ahora da ocupación, pois fala da ocupación, da vivenda, vostede fale do que queira. E con respecto ao Grupo Socialista, parece mentira. Parece que traemos nós as mocións para que vostedes, igual que fixo o señor Antelo, se expoñan aquí todo o ben que están facendo. Eu, en ningún momento, estamos en contra das forzas e corpos da Seguridade do Estado. En ningún momento poñemos en dúbida todo o traballo que están facendo, porque somos conscientes. Vivimos no Concello de Ames e vemos todo o que está pasando. O que sí, o único que pedimos é que ante este problema, que xa te digo, levamos meses, porque vostedes dixeron que xa na última Xunta Local de Seguridade, a última Xunta Local de Seguridade foi en abril, este problema comezou en maio. Eu creo que o vimos todos, pero claro, é máis fácil dicir que o Partido Popular sembra pánico. Pois vale, solo reconocer que sí, que hai un problema, perfecto, pero como subo no Milladoiro moitas veces en outros lugares, e como ahora ben dixo a nosa compañeira Luisa, pois tamén no rural. E somos todos coñecedores. O único que pedimos con esta moción, bueno, pois eu creo que doado de entendela, pero bueno, se vostedes queren leválo por outro lado, pois cada un coa súa conciencia. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Abrimos unha segunda quenda. Señora Feijóo. Nada, agradecer ao Partido Popular, que foi o propoñente desta moción, que teña ben aceptar estas emendas. Despois de escoitar as intervencións dos compañeiros e a compañeira de Corporación, pois decir que sí, é certo que temos problemas de vivenda no noso Concello, pero non creo que eso sea motivo para non atallar problemas como os de ocupación. Compartimos, como dixo o compañeiro do Bloque Nacionalista, que a ocupación, dende logo, non se pode combatir ou non se combate con actuacións policiais, claro que non. A ocupación é un problema, unha problemática que hai que atallala e abordala desde diferentes perspectivas, como poden ser dende os servizos sociais e dende unha política en materia de vivenda pública. Despois, polo que dixo o compañeiro do Goberno, a verdade é que temos confianza na Policía Local, na Garda Civil. Dende logo deixámola traballar, lóxicamente ten que facer o seu traballo. Creo que ninguén dos que estamos aquí pensa ou dice o contrario. Ahora que tamén, como di o concelleiro do Goberno, as xuntanzas son moi positivas e ademais sempre se sai con información nova, polo tanto, creo que si, xa que di que as xuntanzas son positivas, ao mellor aínda sería máis positivo dispoñer dese plan municipal de seguridade, un plan municipal de seguridade, como dixen antes, que parta da propia Xunta Local de Seguridade e, dende logo, para aumentar ese feedback ca veciñanza, tamén creo que é importante poder ter, ao mellor, ese Consello Local de Seguridade, onde, lóxicamente, estarían representadas asociacións veciñais, organizacións empresariais e demais, e, así, ao mellor, non terían que organizarse en grupos de WhatsApp, como tuveron que facer, por exemplo, cando aconteceu os roubos nas zonas do rural, ou como pasou tamén en Agro do Muiño algunha vez, ou mesmo como está a pasar agora co problema de ocupación que temos aquí en Bertamiráns. Moi ben, moitas gracias. Señor Espinosa. Ben, eu coincido ca moción que a seguridade e a convivencia non pode ser obxecto de confrontación política. O que pasa é que o que dicimos, servicios sociais, non se menciona en toda a moción. Non se di nada de servicios sociais. Se mañá se poñen todas as medidas que veñen dos acordos, se cumplen e se fan, o problema seguiría existindo. O problema é bastante máis complexo e complicado que abordalo desde o que nós entendemos que é a única perspectiva que ten esta moción, que é unha perspectiva policial. Hai servicios sociais, hai acceso á vivenda, que foi o primixenio, o problema primixenio, despois a perspectiva policial que vostedes sempre empregan son parches, son simplemente parches. Obrigado. Moi ben, moitas gracias. Señor Fernández.
Nesta segunda quenda serei un pouco máis breve, non me pasarei no tempo. Simplemente decir, que se apuntou aquí, non dixemos, creo que en ningún momento o bon que facemos como goberno, simplemente que quixemos poñer de manifesto a relación constante que temos con todos os corpos de seguridade. Evidentemente, estou totalmente de acordo, que sei que esta moción non así nin vai nese sentido, nin nos diferentes grupos poñer en cuestión aos corpos de seguridade, todo o contrario, sei que todos os grupos municipais saben do seu bon labor profesional, pero precisamente, os digo por eso, precisamente a bon labor que fan, que levar a cabo esta moción sería un pouco, nese sentido, poñer, non vou decir en cuestión, pero sí decir como teñen que facer un traballo que xa fan, porque neste sentido falamos, en principio, de identificación de zonas con maior incidencia, que podan ter en determinados momentos aquela situación de maior preocupación ou percepción de inseguridade, que xa as coñecen. Elaborar un plan de coordinación, es que están coordinados todos os días. Están coordinados todos os días. De aí decía que sempre que falo con eles me transmiten máis información da que eu podo trasladar porque están ao tanto de todo. E, lóxicamente, cando falamos desa coordinación en xeral, lóxicamente traballan estes diferentes corpos, traballan entre sí con servicios sociais e faise todo un traballo integral precisamente para garantizar esa seguridade no Concello e esa percepción que queremos que ter dese Concello seguro. E así o levamos a cabo. Por tanto, entendo, volvo a insistir unha vez máis, que, entendo a boa intención desta moción, a preocupación que con eso se quere dar tamén, satisfacción aos cidadáns que todos necesitamos esa acción de seguridade, pero quero trasladar, sinceramente, que non é unha moción que podamos apoiar porque sabemos que todas estas cuestións que se queren traer con esta moción, os propios profesionais que garantizan a nosa seguridade están levando a cabo. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra a señora Agra. En primeiro lugar, dicirlle que non lle entendín, con todo o respeto do mundo, ao final non lle entendín o que me dixo. O único que, ao principio, o que dixo da ocupación ilegal dos servicios sociais é que non é que estemos centrando que sea o problema pola ocupación ilegal. A ver, surdiu da ocupación ilegal, pero estes problemas non teñen por que ser de eso. Hainos noutros sitios do Concello e non parten da ocupación ilegal. E con respecto ao que acabas de decir o voceiro do Partido Socialista, o da identificación o me damos por feito, que os teñen identificados. Nos o que poñemos aquí é que este plan debería incluir, entre outras medidas, a identificación das zonas dentro dun plan. Por suposto que damos por feito de que eles saben mellor que calquera de nós onde están os problemas e, por suposto, que intentan solucionalos. Nos o único que pretendíamos con esta moción é dar traslado do que dixen xa anteriormente, que todos éramos coñecedores do problema que estaba acontecendo, que todos supoño que estamos de acordo en que esperemos que se solucione pronto, e nada máis agradecerlle a Luisa e as súas aportacións. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Procedemos entonces, creo que unha vez debatido o punto, podemos proceder a votar. Votos a favor, que as enmendas, secretaria, hai que ler como queda ou... Sí. É importante que mo pase. Non fai falta lelo, pero despois para poder engadilas. Entonces, unha vez aceptadas por parte do Partido Popular as engádegas da concelleira de Espazo Común, vamos a votar entonces a totalidade da moción con esas engádegas tamén. Votos a favor da moción. Espazo Común e Grupo Popular. Votos en contra. Grupo Socialista e 2 do BNG. Claro, é que... Non? Vale. Abstencións. Abstencións, 5 abstencións. Entonces, como hai empate, polo que vexo, non? 8-8, temos que volver a votar ou xa vai o voto de calidade do alcalde? Volver a votar. Volvemos a votar. Votos a favor. Espazo Común e Grupo Popular. Votos en contra. Grupo Socialista e Grupo do BNG. Moi ben, moitas gracias. Pasamos entonces agora ao apartado de rogos e preguntas. Rogos. Grupo Espazo Común. Rogos. Grupo Popular. Rogos. Ningún. Moi ben, moitas gracias. Señora Feijóo. O noso rogo, a verdade é que non sei moi ben a quen vai dirixido. Tamén nos consta, é un rogo que nos consta,
que se puxo xa en coñecemento do Concello, non o tendo moi boa resposta, por certo, pero pedíronos que yo volvésemos a trasladar no pleno a ver se tiñamos un pouquiño máis de sorte. O rogo é relativo á factoría, xa sabemos que cumple ca normativa que ademais que se fixeron varios arranxos para a súa insonorización e todo, pero o problema ven agora cando fai calor. Fai calor, non dispoñen supoño que de sistemas de refrigeración, de ventiladores e demais, co cual, cando están ensaiando, abren as ventanas e o ruído hai para fora e, como nos di unha veciña, ela ten que madrugar, necesita descansar e cando están ensaiando, que lle encanta a música, pero cando están ensaiando parece que ten a panorama tocando todo o día ao lado da casa. Entonces, o rogo que, por favor, miren de proporcionarlle uns ventiladores, mirar dun sistema de climatización, o que vostedes vexan, pero para que intenten, cando ensaian, non ter que abrir as ventanas. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Señor García. Para rematar un pouquiño coa mala imaxe que se lle suele dar, e todos coñecemos o termo que se lle coñece ao Milladoiro, vinculando cun barrio de Nova York, pois para evitar iso eu rogaría que se fixese algo ca furgoneta que está vandalizada no descampado de terra onde se aparca. Obrigado. Moi ben, moitas gracias, señora Seixas. Sí, tal e como comentou antes o concelleiro de Obras, este ano tivemos a sorte de ser beneficiarios do post-social. Nese post-social incluíanse 3 traballadoras sociais para AMES. Segundo me comentaron outro día na comisión, digamos que polo procedimento ordinario só foi posible cubrir a unha e despois a segunda cubriuse porque un traballador do Concello deixa o seu posto momentaneamente para ocupar iso. Entón, en previsión a que supoño que o seguiremos solicitando, como vimos facendo durante anos, pido que se inicie o expediente para elaborar unha listaxe de agarda para as traballadoras sociais. Moi ben, moitas gracias. Señor Espinoso. Ben, pide a veciñanza que se avise das cancelacións de actos de máis maneiras que a través das redes sociais. Por exemplo, o concerto en Biduído do día 16 que se cancelou, e houve veciñanza que se achegou o acto, o lugar. Ahora, co dos MUPIs, imagino que xa funcionarán ben. Moi ben, moitas gracias. Señora Pampín. Nada, eu rogo que se limpe a fonte da Praza da Maía, sobre todo que é a silueta da serea que está na fonte, porque a verdade é que se atopa bastante mal. Grazas. Moi ben, moitas gracias. Señora González. Eu volvo a fazer un rogo que creo que fago todos os anos cando chega a época de misas e procesións. Rogo que, como estemos en un estado confesional, que, por favor, membros da Corporación Municipal, que podedes facer a título personal o que queirades, de misas, procesións, comulgar, confesar, pero en nome do Concello como concelleiros, non. Que separemos unha cousa da outra. Entonces, eu non cuestiono con este rogo a liberdade religiosa de ninguén que atendes, pero como Corporación Municipal non podemos ir como concelleiros cas medallas. Non sei que vos parecería se eu pola noite salgo de copas por Santiago ca medalla do Concello. Por favor, respetemos as insignias, nada máis. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao apartado de preguntas. Señor, dúas. Señora, perdón, tú. Unha. 4, perfecto. Señora Feijóo. A nosa pregunta é para o concelleiro de Obras. Xa vai para un ano que remataron as obras de Casanova e constanos que xa lle teño solicitado varias veces, incluso por escrito, concretamente un do 29 de marzo, solicitándolle que arranxe as tapas e as reixas do alcantarillado que despois da obra quedaron soterradas. Como se pode ver nas fotos, hai algunhas que nin se poden levantar e outras que directamente xa nin se ven. E, ademais, como lle digo, quedaron por debaixo do nivel do asfalto, co cual crean fochancas e incluso, ao quedar selladas, non se pode levantar nin acceder a elas. Por lo tanto, a nosa pregunta é, tense pensado arranxar isto? Moitas gracias. Se lle comunicou varias veces á empresa de que tiña que vir a arranxar isto. É verdade, non quero disculpalos, que un jefe tuvo un problema de salud moi grave e a empresa estuvo parada durante uns meses, pero volverse a comunicar outra vez. Moitas gracias. Señora González.
Non sei se están previstas despois casi, porque volvo a repetir unha pregunta que fixen tamén fai 3 anos sobre esta época, as licitacións das casas da cultura, das cafeterías das casas da cultura, ou mesmo as licitacións dos alimentos de comedores, porque quedan, nada, prácticamente estamos casi xa de saída este goberno, entonces non sei se teñen previsto facelo no que queda de mandato ou esperan que o fagamos os seguintes que vamos a extraer, que espero que sexa o BNG e que podamos facelo, pero rogaría que o fixeran vos antes. Ou pregunto, van a facer nos seguintes 4 ou 5 meses que quedan de xestión? Como vostede xa estuvo de Concelleira de Cultura e, polo tanto, responsable das cafeterías, entonces vamos a deixar para o próximo mandato para que o poda facer vostede, que xa que non o fixo nos 4 anos que estuvo, que o poda facer despois. Señora Pampín. A min gustaríame saber se hai plantexado a curto prazo algunha actuación no que é o paseo do Ameneiral. As marxes do río atopas en bastante mal estado, o propio paseo tamén, e incluso demandan veciños e veciñas que transitan esa zona, papeleiras que tamén son bastante escasas nesa zona. Grazas. Señor Antelo ou señor Nieto? Si, vaise facer con un obradoiro de emprego unha actuación nesa zona. Señor Espinosa. Sí, a miña pregunta vai á Concelleira de Mobilidade. Visto que os semáforos da Rúa Alcalde Lorenzo con Cruz Avenida da Maía van quedar tal e como están, intermitentes, se está valorando desde a Concellería de Mobilidade alguna alternativa para a xente con problemas de visión que poden empregar os pasos de peóns sen o evidente risco que supón para a súa integridade física. Obrigado. Moitas gracias, señora Martínez. Esa actuación xa está en marcha porque hai que colocar un dispositivo nos semáforos para que a través do teléfono móvil, que non recordo agora o nome, podan pasar, poñerse en roxo. Xa está en marcha. Moi ben, moitas gracias. Señora Seijas. Sí, no 2024 asinábase un convenio co Arzobispado, entre as medidas que se propoñían era destinar a antiga Casa Reitoral de San Tomé a un centro para as persoas maiores. Entón eu querería saber se avanzou algo neste proxecto ou en que momento está. Estáse rematando o convenio exclusivo deso, que se firmou foi un protocolo con varias actuacións, e agora o que se está firmando ou facendo son aquelas actuacións individualizadas. Este é a que está agora en riba da mesa, que esperamos poder firmar no tempo máis breve posible. Señor García. Na presentación dos orzamentos, cando se estaba falando dos orzamentos, trasladousenos que o Concello iba a ter unha recadación a través do libro de publicidade das festas. A nosa pregunta era saber se ao final se implementou e canto foi a contía. Obrigado. No final, como non hai ordenanza que regule iso, a ordenanza fiscal se vai a facer igual que se fixo en anos anteriores a través das comisións de festas. Señor Beiroa. Sí, boa noite. A miña pregunta é para a Concelleira de Educación. Fai uns meses, con ocasión dunha moción que se debateu neste pleno, correspondente ao investimento, ao mantemento en centros educativos do Concello. Agora que xa temos a liquidación aprobada e, como vimos no día de hoxe, pois estiveron facendo unha serie de modificacións no propio orzamento do 26, era para saber como está esta modificación. A modificación non te podo decir como está o que estamos facendo neste momento, que estamos centrados en calcular todo, facer todos os arranxos que temos que facer nos coles, saber a cuantía total e despois chegar á modificación. Moi ben, moitas gracias. Segunda pregunta. E a segunda pregunta tamén é para a Concelleira de Mobilidade. Fai unhas semanas, con ocasión dunha pregunta que fixemos deste grupo sobre os fondos EDIL, concretamente sobre a nova liña de transporte municipal, integramente municipal, comentaba que iba a ter nos vindeiros días de aquel entón unha xuntanza coa Xunta e coa empresa que estaba redactando este asunto, e era para saber se nos pode informar un pouco de como quedou ese tema. Na Xunta, en principio, dénonos as indicacións polas que podíamos optar para seguir adiante co tema. En canto á empresa, acaba de solicitar unha prórroga, porque a verdade é que os itinerarios e por onde queríamos que pasara estas liñas de autobús, porque queremos que, como o transporte interurbano que une Milladoiro con Bertamiráns
non dá cabida para que os rapaces do Milladoiro veñan a estudar os ciclos ao Instituto de Bertamiráns. Estivemos modificando para ver se podíamos darlle esa cabida ás novas líneas. Moi ben, moitas gracias. Señora Coto. Boas noites. Queríamos preguntar se pensan arranxar ou retirar a plataforma existente na entrada do Concello. Pensamos arranxada. Tamén queríamos preguntar, xa que hoxe falamos do servicio de taxis, que pasou cos teléfonos que había nas paradas de taxis, de Ames. O que pasou é que na zona do Milladoiro foi vandalizado, procedimos a poñer denuncia na Garda Civil, volveron de novo a vandalizarlo, a caseta xa está rematada para unha caseta con peche, que colocaremos cando os taxis volvan á rúa principal. En canto a Bertamiráns, dispoñen de caseta con chave, pero non ten a precaución cando a parada queda baleira de pechala, co cual o robo é sin violencia, co cual non se pode proceder á denuncia, pero tamén o rouban. Esperamos que nas vindeiras semanas se podan colocar e esperamos que tamén teñan a precaución de pechar e que o atendan, o que pon de manifesto a necesidade de que haxa 24 horas, porque cando está, pois, molesta bastante aos veciños. Moi ben, moitas gracias. Pois, ao non haber máis preguntas, damos por finalizado o pleno ordinario do mes de xullo, desexándolles a todos e a todas os que as collan e os que podan disfrutar das vacacións. E vémonos á volta no mes de setembro, creo que é no pleno do día 9. Moi ben, moitas gracias e bo mes de agosto.